Moi bons días a todos. Damos comezo a este pleno extraordinario. O punto 1 é o expediente número 2747, decretos da Alcaldía de Acción de Contas. Son decretos vellos do anterior goberno e que vai a explicar o secretario por que veñen a este pleno. Gracias. Bos días a todos. Esta redacción de decretos corresponde a un período que vai desde abril deste ano, que se tiveron que dar conta ao pleno, pero que por razones internas de Secretaría non se deu conta, houve un despiste, e entre eles figuran os decretos de adjudicación de obras do Plan Concellos. Entón, a Diputación reclamounos o acordo de que o pleno quedou enterado, e por ese motivo traense aquí a pleno, para que se certifique que o pleno quedou enterado destas resoluciones, e se traslade. Ese é o motivo, un despiste administrativo. Co cambio de personal que hubo. Este punto é dar conta. Imos co punto 2, expediente 4849, proposición de compromiso de dotación orzamentaria de crédito para o proxecto de renovación do alumado público do Concello de Lalín, unha subvención que temos pedida ao IDAE. Intervén como representante do Goberno neste punto a Tenente Alcalde. Ten a palabra. Bos días a todos e a todas. Ben, pois este expediente que ven a pleno é para cumprir co requerimento que realizou con data 4 deste mes o Instituto de Diversificación Enerxética para acadar un compromiso deste pleno de habilitar crédito para levar a cabo as actuacións correspondentes que se recollían na solicitude de subvención. Como sabedes, e tamén recordamos que esta subvención é para a renovación do alumeado público, unha petición na que permitiría renovar 7.818 puntos de luz instalados en todo o rural e o casco urbano e un total de 365 cadros de mando. Este investimento, no caso de conseguir esta achega solicitada, ademais de actualizar o alumeado ás tecnoloxías máis modernas, permitiría tamén unha reducción dos consumos en torno ao 50% e unha homoxenización de todos os sistemas. O coste desta renovación ascendería a 8.848.132 euros, dos que a parte que se solicita ao IDAE ascendería a 6.787.305 euros e a parte municipal sería 1.696.826 euros. O que traemos para a aprobación hoxe é o compromiso a investir esta cantidade de 1,6 millóns de euros no caso de conceder esta achega. Unha cantidade que estimamos que se rentabilizaría moi pouco tempo co forro enerxético que suporía esta reforma. Tramítase esta solicitude e tendo en conta que tamén tiñamos xa a previsión de celebrar este pleno extraordinario para cumplir ca máxima celeridade para contestar o antes posible ao requerimento. Que segundo nos confirman e a previsión de resolución desta axuda viría a ser hacia mediados do ano que ven. Ben, intervención neste punto? Non hai intervencións? Cristóbal, ten a palabra. Eu non vexo o informe de intervención sobre este tema, non sei se existe. Sí, está incorporado. De que data? O informe de intervención, pois mire, da data anterior, no momento da solicitud. Anterior á proposta. O sea que infórmase a proposta antes de asistir á proposta. Non, perdón, explícoche, e se non está o señor interventor tamén que dice o informe de intervención é de data 14 do 11 e nese informe, entre outras cuestións, figura que o contido do artículo 14.2 faise referencia ao compromiso de habilitar crédito suficiente e a concertar, no caso de que fora necesario, unha operación de crédito para financiar ese gasto. O interventor tamén recomenda que o gasto se distribuía en máis dun exercicio presupuestario para que non incumprir a estabilidade presupuestaria a regra de gasto. Despois, adxúntase tamén na solicitude unha declaración
neste caso de alcaldía como representante do Concello, onde dice que ese proxecto se vai a desenrolar ao longo dos dous exercicios, do 20 e do 21. Necesitas algunha aclaración máis, Tobi? Senón, o interventor supoño que Estando ten con a intervención. Primeiro, non sei se o interventor quere aclarar algo. Sí, bueno, quiero aclarar. Ya está. Sí, ya está. Vamos a ver, en el expediente está el informe. No sé por qué no pudieron consultarlo. Un informe emitido antes da proposta. Sí. Un informe que está emitido antes da proposta da alcaldía que vamos a emitir ahora. Sí. Se usted xa sabía cal vai a ser a proposta da alcaldía, ten Vamos a ver. dotes de adivino do futuro, ¿no? No, vamos a aclarar la cosa. Inicialmente la propuesta era para la Junta de Gobierno. Entonces, ahí pueden, en el informe, bueno, me dicen que no lo han podido ver el informe mío, pero está ahí en el expediente. No, el informe sí está en el expediente. Bueno, vamos a ver. Inicialmente era una propuesta a la Junta de Gobierno, ¿de acuerdo? Posteriormente, viendo la declaración, el requerimiento de información, donde se ponía o bien una certificación de que había crédito o bien acuerdo del Pleno comprometiendo a aportarse eso, se modificó la propuesta. Pero en relación a esa propuesta, mi informe no cambia. Yo lo mantengo en los mismos términos. ¿De acuerdo? Bien, vamos a ver. A proposta que informa o interventor o día no mes pasado ainda, no mes de novembro, constaba de 3 puntos. Non se parece casi en nada á proposta que ven agora. E a diferencia máis sustancial é que naquela proposta o único gasto que había que comprometer era o importe da subvención da aportación do Concello do 20%. Estamos falando de 1,7 millóns de euros. Agora, a raíz do requerimento, temos que non falar dun compromiso de 1,7, senón do total, que son 8,5. 8,5. No, e logo, que dice o requerimento? Que dice o requerimento? Vamos a ver. En relación con la cuantía de la subvención que aporta, lógicamente el ayuntamiento, el compromiso es solo en relación con su aportación de recursos propios. En relación con la aportación que tendrá que dar la Xunta, o en este caso el IDAE, pues eso no puede comprometer el ayuntamiento, lógicamente. ¿De acuerdo? Ben, eu creo que en líneas xerais... A ver, perdón, non remetí na intervención, Cres. Vamos a ver. Ustedes, este grupo de goberno, eran os campeóns do mundo mundial en xestión. Bueno, pois, ante unha simple subvención, primeiro lévana a Xunta de Goberno local. Simple subvención. Bien, si unha subvención, é unha simple subvención de moitísimo diñeiro, é un tema moi interesante co que estamos profundamente de acordo. Pero as cousas hai que facelas medianamente ben. E logo, o propio interventor dice, dunha maneira que se demostrou que despois que é errónea, que non, que quen ten que ratificar esa proposta, a ratificación da proposta e a aprobación ten que ser pola alcaldía e non pola Xunta de Goberno local. Eso está no informe de intervención. No informe famoso de intervención a unha proposta que iba á Xunta Local de Goberno que tiña 3 puntos e que non é relacionado co tema, pero non é a proposta que se informa, que se debía informar realmente. Segundo, tamén se dice nese informe que é necesario que o acordo recolla unha distribución do gasto previsto por anos para non incorrer en inestabilidade presupostaria e en cumprimento da regra de gastos. Esa distribución do gasto previsto por anos non está por ninguna parte. Non está por ninguna parte. Non sei se o informe de intervención que tiña que ser da proposta de agora, non da anterior, que diría nese caso. Entón, primeiro levan a Xunta de Goberno local. Despois, di o interventor que ten que ser pola alcaldía. E despois, chega o IDAE e dígalle, non, o compromiso ten que ser do Pleno. E, ademais, ten que ser polo importe total da subvención, por 8,5 millóns de euros. Que estamos falando, pois, do 60% do total do orzamento actual. Pois eu creo que eso debía ir informado, concretamente esa proposta, non outra que había antes, debía ter o informe de intervención, porque estamos falando de cantidades moi grandes,
e, ademais, para que o expediente vaya correcto do seu inicio non haxa ningún problema. Eso é o que votamos aquí en falta, e debería estar, porque, repito, por moito que vostede diga que había un informe, era un informe dunha proposta aquí da Xunta do Goberno Local que tiña 3 puntos e que é curioso, ni siquiera estaba firmada, e que vostede, señor interventor, reproduce textualmente. Vou a informar sobre esta proposta, punto primeiro, punto segundo, punto terceiro, que nunca yo vin a vostede, refires a proposta da alcaldía, pero reproduce os 3 puntos. E iso é o que vostede informa, pero esta proposta non está informada por vostede. Bueno, vamos a ver. Vamos a ver, sí, claro que está firmado electrónicamente. Vamos a ver, todos los informes que pongo en los expedientes de Gestiona van todos firmados electrónicamente. ¿De acuerdo? Entre otras cosas, porque no se puede enviar. Cristóbal, eu teño aquí copia, hombre, ao mellor, non sei, pero sí que está a proposta de data de 14/11, sí que está firmada. A que vai, a proposta da alcaldía que vai á Xunta de Goberno Local. E é esta? É esta, Tobi, Pois sí. a que eu teño descargada do expediente non está. Pero, bueno, é igual, iso non me preocupa. A mí o que preocupa é que non haxa informe de intervención da proposta que estamos debatindo hoxe. Bueno, vamos a ver. Como ya dije antes, el informe ese originario era para una propuesta a la Junta de Gobierno. El expediente que viene hoy aquí al Pleno lo vi ayer, cuando ya estaba convocado el Pleno. Pero vamos a ver, vamos a ir a lo esencial. Lo esencial es que mi informe, y lo ratifico aquí, en relación con la propuesta que se trae, no se modifica. Sustancialmente no se modifica. Entonces, en vez de poner que la propuesta, de acuerdo, vamos a ver, lo de la competencia de los órganos es una vez a la vista del requerimiento del IDAE, que dice, que especifica claramente que es o bien certificado del alcalde de que hay crédito en el presupuesto, eso es imposible, porque eso si se va a ejecutar, pues entre el año que viene y el siguiente, no puede haber un certificado del alcalde. Entonces, la siguiente propuesta, la siguiente posibilidad que nos ofrece el IDAE es el acuerdo del Pleno. Vamos a ver, yo verbalmente, aunque no lo haya puesto por escrito, aquí reconozco pues, que es correcto esta propuesta que se lleva al Pleno. Más no puede hacer porque ya, entre otras cosas, estaba cerrada la convocatoria. Pero ao mellor eu creo que podo aclarar algún aspecto, Cristóbal, que, a ver, isto, hai unha decisión política que o IDAE saca unha orden onde pide un tipo de condicións para optar a unhas subvencións de mellora enerxética, non? Nos decimos que en principio que nós queremos pedir un proxecto para a renovación integral do alumeado público, tanto do rural como do urbano, para cambiar toda a iluminación que hai ahora mesmo no Concello a LED. Eso significaría un aforro sin ter en conta o que din os números técnicamente fríos de que se aforra moito máis do que se aforra. Vamos a calcular, como sempre ocorre nestas cousas, a mitad do que din que se aforra. Entón, nos estipulamos que o aforro do Concello de Lalín, con alumbrado íntegramente LED, tanto no alumbrado público como posteriormente nos edificios, levaríanos a un aforro aproximadamente do 50% do que agora mesmo estamos gastando. Iso significa, como moi pouco, uns 500.000 euros ao ano. É dicir, que en 3 anos amorteceríamos a nosa participación. Agora ben, nós non sabemos o que nos vai dar o IDAE, nos pedimos o máximo. Eu estou convencido de que nos van dar moito menos. Outra cousa que nós temos que facer, o paripé, valga a expresión, necesario, que pide a normativa. Pero ben se demostra que o IDAE, que saca este tipo de subvencións, non controla moito como funciona o mundo local. Será todavía polos resquicios que lle quedan ali de Montoro. E como non controla moito como ven o mundo local, piden aberracións como un certificado
de que nós temos disponibilidade de algo que non sabemos se nos van dar ou non. Entón, a ver, vamos a ver. O que hai que ser coherentes, nós o que vamos facer é dicirlles que sí, que o que nos den, que vamos a poñer o noso 20%, vai depender do que sexa. Obviamente, nos pedimos o máximo, pero o que nos den vai ser menos, obviamente, pero o Concello sempre terá que poñer un 20%. En todo caso, se nos deran o máximo, cousa que non creo, porque ao mellor non nos dan ni sequera nada, pero se nos deran o máximo, pois probablemente teñamos que ir a unha operación de crédito, pero sería unha operación de crédito que se amortizaría tan rápido que, como digo, que nos calculando que podemos aforrar 500.000 euros ao ano, pois en 3 anos amortizarías a nosa participación. En todo caso, o IDAE sempre traballou que as comunidades autónomas directamente a través dos seus institutos enerxéticos. O que ocorre é que non lle responden, e iso é certo, non lle responden ben porque a súa vez son fondos europeos que teñen un período concreto de execución. Cando o IDAE delega, no caso de Galicia non inega, e no caso de outras autonomías, cada un ten o seu nome, e logo, a súa vez, o INEGA saca as distintas axudas para que os concellos pidan, ao final é enredar máis o ovillo, e por iso opta por sacalos directamente. No caso noso, por ser un concello de máis de 20.000 habitantes, pois si podemos optar directamente a elas, e nos vamos a pedilas, e despois daránnolas, ou non nos darán, ou daránnos parte, non sabemos. O resto é, digamos, a parte técnica que temos que lle poñer encima da mesa para poder solicitalo. Pero, como digo, nós non podemos emitir o que nos pide aquí o INEGA, o IDAE, dun certificado, porque non existe. Eu non podo certificar que nós temos disponibilidade no ano que ven, nin no ano seguinte, porque non temos nin o presuposto do ano que ven feito. E, polo tanto, tampouco é lógico, comentamos no presuposto, cando é unha subvención que pedimos, e que se non la dan, haberá que xenerar crédito, e se non la dan, pois non temos por que facelo. Por tanto, non lle dedes tantas voltas, que isto é un tema fundamentalmente, de momento, é un requerimento administrativo que nós imos cumplir para ver se o INEGA nos dá esa aportación que decidimos pedir por vía de IDAE, porque sabemos que vai ter moita... Os fondos europeos van se centrar en sobremaneira en temas de aforro enerxético, en temas medioambientais, etcétera, etcétera. Por lo tanto, supoñemos que se queren gastar os cartos, o propio Ministerio terá que repartirlle aos concellos e ás autonomías que os queiran gastar neses conceptos que son importantes para eles e para nós tamén. No noso caso, arreglaríanos un problema e faríamos unha reparación integral do alumbrado, que algunhas delas están en moi malas condicións. Hai cuadros que están en moi malas situación, aproveitaríamos para repoñer os cuadros, aproveitaríamos para poñer o tema enerxético ao nivel que require ahora mesmo o funcionamento de un concello, sobre todo no casco urbano, onde poderíamos telemandar as luces, de tal maneira que desde un ordenador aquí no concello puderamos establecer as distintas franxas horarias nas que queremos que haxa máis intensidade ou menos intensidade, onde poidamos apagar incluso algún tipo de alumeado, onde poidamos encendelo, onde poidamos facer todo desde un ordenador, que é o que se pretende, de tal maneira que cando haxa as festas de Alín, por exemplo, e haxa que se bote o fogo e haxa que apagar o alumeado daquela zona para que se vexa mellor, pois non teña que ir un electricista ali manualmente darlle o machete para arriba ou para baixo como estamos facendo desde sempre, senón que desde un ordenador, desde unha tablet, se poida facer en tempo real, apagar unha área ou outra e volver a encender cando queiramos, ao mesmo tempo que regular a intensidade das luces, e se houbera semáforos, que non é o caso, e non nos vai a ver mentre eu este aquí, que saben que eu son antisemáforos total, pero tamén se poderían regular os semáforos, e todo aquilo que ten que de algún xeito pois estamos intentando implementar desde o plan DUSI, e que polo menos quitarlle rendimento. Se vamos ter unha ferramenta que despois ao final vamos a usar parcialmente, pois creemos que o mellor é complementala. Atrás destas subvencións, eu xa lles digo que nós ímolas pedir todas, que se botan contas verán que pedimos ao mellor no seu momento, pois igual temos pedido 20 millóns de euros. Eso non quere decir que nos vayan dar 20 millóns de euros, nin se cadra un.
pero se nos dan, nos pediremos pedir todas. Nos cando haxa unha subvención de mellora de aforro enerxético ou unha subvención de carácter medioambiental que nos vamos a meter a fondo con el no ano que ven, porque non é de recibo que está pasando co lixo na LIN, e queremos encauzar eso de novo e darlle un xiro de 180 grados para intentar facer as cousas de outra maneira e aforrar cartos de paso primeiro, cuidar o tema medioambiental, que é un problema grave e sobre todo de concienciación, que eso sí que nos queda unha asignatura aí pendiente ao Concello. E segundo, porque a separación que se está facendo é daquela maneira, co cal, ao final, unha de dúas, ou entramos por o aro de Europa, ou se non teremos graves problemas, aparte que gastaremos moitos máis cartos. Por tanto, nós imos pedir un montón de subvencións que, cando se vexan, se suman, ao mellor a aportación municipal non somos capaces de asumila, porque imagínese que a aportación municipal presume que sumara 10 millóns de euros, non somos capaces de asumila. En varios anos sí, pero non somos capaces de asumila inicialmente, pero eso non quere dicir que non a pidamos. Que ocorre? Se nos concederan todo, teríamos un problema, pero se nos conceden todo e nós non contamos que nos concedan todo, pois sempre temos a posibilidade de renunciar, que eso non hai ningún problema. Aquí o único problema é que non pode renunciar parcialmente. Se che dan unha subvención e ti tens que aportar esa cantidad do 20%, pode renunciar á subvención integral, pero non pode renunciar parcialmente. Que esa é unha das cousas que pedimos, que imos pedir a través da FEGAN, que agora estou na executiva de novo, e temos unha executiva precisamente, creo que na semana que ven, donde unha das cousas que imos pedir é que as subvencións que nos den, que nos deixen, en vez de rechazalas, se non temos capacidade para afrontar a nosa parte, pois poder rechazar parcialmente as mesmas. De tal maneira que imagínese que nos dan os 6 millóns de euros e que poidamos decir, oiga, mire, pois denos 3, que nos interesa máis, ou 4, cor 6, por a razón, justificando, claro está. Entón, nesa idea estamos. Entón, non vos fixedes tanto na parte que ten que aportar o Concello, porque este é un canto a sol. É dicir, eu estou convencido de que non vamos ter que aportar 1.700.000 nin de broma. Pero, bueno, a mitad, ao mellor, sí. E a mitad tamén son cartos. Que ao mellor falamos de 900.000 euros. Oye, que nos dan todo? Neste caso, dámoslo en dous exercicios, dámoslle feito frente. Dámoslle feito frente que, como digo, neste caso o aforro é tan inminente que no primeiro ano aforraríamos eso, aproximadamente o 50%. Inda cos datos, dinche que aforra son o 80%, pero non é así, porque é complicado de explicar, pero non é o 80%, pero sí é unha cantidade importante. Deixémoslo nun 50%, e é unha cantidade razonable e creíble, e que pode estar entre o 50 e o 60. Medio minuto nada máis, sí. moi rápido. Necesario e bo, non só pola cuestión de aforro enerxético, non só polo tema do carbono, sino tamén, incluso, que tamén se aborda no proxecto, por o tema de seguridade, porque tal como están moitos cuadros que temos por aí adiante, ou cables nas propias parolas ao aire, creo que é urxente. E, ademais, debíamos intentar, lógicamente, executalo na súa totalidade. Xa estamos falando de que probablemente non se poida executar. Tranquiliza un pouco que o interventor diga que, por lo menos verbalmente, que apoia o que informa favorablemente o tema, pero, en todo caso, tamén debía aclarar esa necesidade que poñía no seu anterior informe de que o acordo recolla unha distribución do gasto previsto por anos. Eso non está no acordo, non se recolle. Non sei se esa necesidade sigue sendo vixente ou xa non. Señor interventor, ten a palabra. Bueno, vamos a ver, tal como expone el señor alcalde, es una solicitud. Ahora, vamos a ver, queda, cuando realmente va a ser necesario es cuando preparemos el contrato con las distribuciones. ¿De acuerdo? A ver, Cristóbal. Simplemente ser consecuente cos informes. A min váleme, pero se nun informe se dice que é necesario que le beso, e agora, non importa, despois vale tamén. A ver, Cristóbal, o importante é que cando nos den a subvención, a que nos den, que poidamos facerlle frente. E iso é o que buscamos. E xa vos digo, nós agora, agora mesmo, os fondos europeos, supoño que todos os partidos teredes unhas líneas de por onde van vir os tiros, non? Entón, se queremos quitar cartos de subvencións, hai que centrarnos aí. Porque do resto non che van dar. Se pides para facer unha pista, non che van dar. Perde o tempo de subvención. Entón, iso aprendemos que
hai que pedir onde hai o peto cheo. Entón, vai haber o peto cheo no Ministerio de Novas Tecnoloxías, de Transición Ecolóxica, que se chama de momento así, vai haber, aí hai cartos dos fondos europeos porque o goberno destinou unha porcentaxe importantísima dos fondos europeos para distribuir desde ese ministerio. Entón, o ministerio tamén ten que cumplir os seus objetivos. Entón, se lle pides, moitos concellos non dan nin preparado esta documentación. A ver, non pensedes que esta documentación para pedir o que foi un acordo solicitamos tal, non. Nós nesto levamos traballando aproximadamente 4 ou 5 meses, 5 meses desde que sale a orden, falamos con unha empresa especializada, se nos facía o proxecto, porque nós non somos quen, non temos ferramentas para facelo nin de broma, non? Entón, todo o mundo está un pouco peixe, porque a prova é que o Ministerio, en vez que pide un certificado, que é imposible dalo. Entón, como todo o mundo está un pouquinho peixe, vamos a intentar facelo o mellor posible, pero que cando nos den, sí que vamos a ter todas as da lei, vamos a decir, o interventor decía, fraccionaron 2 anos, tamén porque, entre outras cousas, se non lo conceden, se o conceden, concederán a mediados do ano que ven. E se o conceden, pois, que poden non concedelo, pois o normal é executalo en 2 anos. Poñemos unha anualidade pequena no ano 20 e unha anualidade máis grande no ano 21. Entón, xa podemos, entre que se licita, é un proxecto grande, se conta que sería cambiar, son 7.800 luminarias que hai na LIN. 7.800, se mal non recordo. Son 5.800 no rural, sobre 7.000 ou 8.000. E de cambiálos habría que intentar cambiálos todos, pero eso significa cambiálos todos e queremos tamén cambiar os cuadros, porque os cuadros non teñen por que estar tan sobredimensionados. Un alumbrado en la LIN que está aguantando bombillas de 300 vatios, cando despois vai ter a mesma luminaria pois con 40 vatios vai dar os mesmos lumens, pois obviamente non ten por que estar tan dimensionado, entón hai que reaxustar ese cuadro. En algúns casos están xa tan anticuados e tan vellos que hai que cambiaros. Logo tamén está o tema da reactiva, no rural efectivamente hai alumbrados que imos arreglando daquela maneira, pero que están os cables por o mellor que eu un árbol ou tal, están pois, prácticamente doblados en algún sitio, case chego a chao, etc. Habrá que aproveitar para facer unha renovación integral do alumbrado de la LIN. E sobre todo o que ten moi importante é que con estas novas luminarias LED moitos ayuntamientos que sacan concursos grandes, obviamente máis grandes que a LIN, están aproveitando porque ahora mesmo as casas especializadas en fabricación de luminarias dan unha garantía de vida de 10 anos e danna por escrito. Se ti compras unha luminaria non lle vai a facer un seguimento a unha luminaria, que podías yo facer, pero a verdade é que ahora mesmo pos unha luminaria LED e quen lle fai o seguimento de que se comprou, imagínese, por exemplo, o goberno anterior fixo a rotonda que hai na avenida de Montserrat. As luminarias que hai de arredor son LED. Obviamente, esas luminarias LED, o que as comprou, a empresa darían os 10 anos de garantía, 10 anos de vida, pero, lóxicamente, hai que levar unha documentación exhaustiva que no caso da rotonda, o mellor se pode buscar porque é unha obra concreta, pero se tipos unha bombilla LED en calquer outro sitio, pois levarás a documentación ou non. Se facemos a reparación integral, a reposición integral, se temos garantía de que en 10 anos, imagines un mantenimento que ahora mesmo costa un riñón, despois aí fundes unha luminaria e mandan outra, simplemente tens que ter que na cambie, o sea, terías que ter un electricista para facer o cambio da mesma e a empresa que suministrou durante 10 anos. Imaginaos o que aforramos en mantenimento, porque aforramos en enerxía do orden de 500.000 euros, pero é que o alumbrado público, o mantenimento do alumbrado público ahora mesmo debe estar costando, Pepe Primo, 200.000 euros ao ano, 100 e pico mil euros. Non sei canta é o concurso, ao mellor sabe o Teresa, pero bueno, o concurso sobre 100 e pico mil euros. Quer dizer que isto tamén o aforraríamos, non totalmente, pero en parte. Pois chegaría un electricista simplemente para ir cambiar as luminarias que non funcionan. Quero dicir que é unha subvención importante e en todos os departamentos, igual que a medio ambiente, van a xurdir subvencións onde hai bastante pasta e creo que ya poden dar incluso a todo o mundo que pida, porque, por exemplo, cando foi, por exemplo, dos planes DUSI, decir que prácticamente o 100% dos ayuntamentos que pediron planes DUSI e que cumpriron un mínimo que a documentación se lle deron a todos, que había pasta para todos. Entón, entre que para pedir é complicado e non o podes pedir con un funcionario municipal, pois, obviamente, eu creo que todos os que pidamos temos posibilidades. E por iso vamos a ver que é o que nos dan,
e ojalá nos deran o máximo posible, pero eu confío en que, obviamente, o máximo vai a ser difícil. E se nos deran o máximo, damoslle feito frente de sobra, que, como digo, aforrámolo en prácticamente en 3 anos. E despois que denos unha garantía como mínimo de 10. Votámoslo, entón? Votamos 2 veces. Votamos a urxencia primeiro. Teresa? Rafa, ten a palabra. Moi ben, bo día. Partindo da base de que, evidentemente, este tipo de subvencións se poden coller, eu creo que teñen máis aspectos, ou a práctica totalidade de aspectos positivos. Eu sí, se o tenga ben o presidente do Pleno, gustaríame que o señor interventor aclarase para que quede constancia en acta, non? Mais que nada, porque nos lemos aquí o que nos preocupa, tanto no documento 2 como no documento 3, o mesmo párrafo que di, literalmente leo, la cuantía a comprometer debe corresponderse con la totalidad del importe del proyecto presentado para el caso en el que el mismo resulte seleccionado en esta convocatoria y no únicamente para el porcentaje de cofinanciación que le corresponde al Ayuntamiento. Isto é no documento 3, tamén ven no documento 2, e despois na proposta, por certo, señor secretario, isto é anecdótico, ou se queren utilizar o castelán, que eu prefiro que utilicen o galego, pero non nos faga galego-castelán, todo misturado aquí, proposta de la alcaldía e logo o resto en castelán. Bueno, é anecdótico, non pasa nada. E despois no propio documento este, de proposta de la alcaldía, leo literalmente, Podelo mandar en galego que é legal, pero sabes que No, che digo me unha entendeu, cousa? digo que- A miña sana experiencia me di que en Madrid, cando chegan as cousas en galego, en vez de traducilas, non solen optar por traducilas moito. Bueno, eu non sei se proposta está no dicionario da RAE, non sei se está, ao mellor está, estou me equivocando eu, é un galicismo. Digo, é anecdótico, isto non ten maior importancia, vale. Digo que le propongo al Pleno de la Corporación que adopte el siguiente acuerdo. Comprometerse a habilitar el crédito necesario para llevar a cabo las actuaciones planteadas en el proyecto para la renovación del alumbrado público en el Ayuntamiento de Lalín, teniendo en cuenta que la cuantía comprometida en el caso de obtener cofinanciación del FEDER corresponde a la totalidad del importe del proyecto presentado. En o cuadro de arriba, efectivamente, pon os 8.484.000 do coste total de actividade. Que non nos los van dar, tranquilo. Xa. E o 20% da aportación propia. Eu que quero saber, se me permite o presidente do Pleno, señor interventor, si con esta aprobación en Pleno o Concello queda comprometido un acordo de máximos ou podemos estar, perdón pola expresión coloquial, no alambre, como decía o señor Crespo, de en función do que nos den ou que non nos den, a que nos compromete, que teria que ir nos próximos orzamentos, en base a isto, e despois, lóxicamente, si o que está anunciando tamén o señor Crespo, que se nos desen todo, que o galla que sí, porque eu entendo que é unha subvención que estaría ben, teríamos que ir a endebedar de novo o Concello de Lalín. Pois, que lle conteste o interventor, a parte técnica, e eu contesto a política nos presupostos do ano que ven, que vamos empezar a facelo o antes que poidamos, porque, además, sobre todo, están quente o 19, polo tanto, será nos máis doado facer o 20, en canto que non lo permitan as ocupacións, empezaremos a darlle ao presuposto do 20, obviamente non vai ir contemplado, porque non sabemos hasta que nos lo concedan. E se os fallos se estima que será a medio de ano, se nos lo conceden a medio de ano, hai que xenerar crédito, pero no presuposto non vai ir. O presuposto non vai ir, independentemente de que nos lo concedan. E se nos lo conceden, xeneramos crédito. E volver a endebedar o Concello, mire, ahora mesmo temos un préstamo pedido por vostedes para facer a cofinanciación do DUSI. Por lo tanto, é un endeudamento normal, porque se ti... No, pero é un crédito para facer frente ao 20% noso. Claro, pero nós faríamos o mismo porque, ademais, mire, se realmente nos deran esa subvención, o forro é tan exagerado polo tema de mantemento e polo tema de aforro enerxético que se recupera prácticamente en 3 anos. Entón, non é un crédito, é pedir un anticipo a conta, por así decirlo, de 3 anos. En 3 anos, bueno, se nos deran todo. A que nos di eso, digo, pregunto eu no meu descoñecemento da situación, hai algún tipo de informe de algún técnico no que diga que se vai a forrar a metade
cada ano con respecto Non, ao que? os informes non, os informes É unha valoración súa persoal. Non, os informes, a valoración mía persoal é do Pregunto. A valoración mía persoal é do 50% porque a empresa que nos está tramitando o tema dícenos co aforro que pode ser en torno aos 70, entre os 70 e os 80. E eu, como non o creo, eu digo un 50. E non o creo porque sei o que pasa despois polo camiño. Pero bueno, se é un 50 é moitísimo. El interventor. Bueno, vamos a ver, leyendo el párrafo este del requerimiento de la IDAE. Yo resaltaría las últimas palabras que dice, y no únicamente para el porcentaje de cofinanciación que le corresponde al ayuntamiento. ¿Qué es lo que quiero decir? Lógicamente, desde que haya... ¿Está encendido? Sí. Lógicamente, desde que haya una resolución de la IDAE fijando una cuantía de la subvención que fija, ese porcentaje de cofinanciación del ayuntamiento es realmente lo que tiene importancia. El otro es una cuestión meramente formal, el compromiso de aportar al gasto el crédito correspondiente a la subvención. É dicir, que é un compromiso do 20% da subvención que lle den ao Concello, non do total. En función de lo que nos Isto é o den. que garantiza vostede en este momento. Vale. É que o tenor do que eu leo parece semellar outra cousa. Por iso quería, señor secretario, se tan amable, que conste na acta que eu non dubido da palabra do interventor, todo o contrario, que quede ben claro. Pero digo que conste... Yo creo que debería fijarse en las últimas palabras que dice, y no únicamente para el porcentaje de cofinanciación que le corresponde al ayuntamiento. Sí, ben. El resto, desde el momento en que hay una resolución fijando la cuantía de la subvención, es una cuestión meramente formal el compromiso del ayuntamiento por destinar al gasto la parte de la subvención. Eu para curarnos en saúde que non levamos logo unha sorpresa todos, quer dizer, tanto o goberno como o resto. Eu para curarnos en saúde, ojalá non lo den. E se non lo dan xa falamos. E se non lo dan, asegurolle que nos vai dar traballo xa organizalo, se non lo dan. Vámonos ver micos para organizalo. Vai valer a pena, pero vai ser un parto complicado. Porque é unha subvención de tanta cuantía que para licitarla, para todo tal, vai ser un problemón. Pero en todo caso, son problemas que valen a pena. Por lo tanto, vamos a votalo entón. Se non hai máis intervencións. Señor Vilariño. Nos como BNG vamos votar a favor. En todo caso, unha cuestión de orde para que despois non empecemos a ter leria no pleno. Veixo que hoxe o regulamento non se aplica. Digo, houve un montón de intervencións. Sí, porque as intervencións, mira, a primeira... Estes días de tempo que os cronometrei eu, por lo tanto, digo, para máis adiante, non? Mira, estás aplicando porque, mira, a primeira intervención... 3, 4 intervencións, volveu a haber intervención, outra intervención sobre intervención, outra máis... A primeira intervención é de 8 minutos, que Paz non durou nin 8 minutos. Eu entendo, o único que cambiou o regulamento, e eu, bueno, eu xa non dou pouco que dou, a miña cabeciña, pero eu vin intervención, dos mesmos, intervinieron 4 ou 5 veces, eu pido o mesmo, A ver, foron aclaracións técnicas non intervencións. Foron aclaracións técnicas... 3, 4 veces. Non, mira, a intervención realmente, aquí houve unha intervención de Tobi, punto. O resto foron aclaracións técnicas. O sea, que vostede nos falou aquí 20 minutos para unha aclaración técnica. 20 minutos... Por favor. Entre as dúas que tivo 3. Pero 20 minutos... Tivo máis de 3 intervencións seguro. No, a mí me pareceme ben, que non pasa nada, pero digo que despois, cando interese o regulamento, verdad, hai que aplicalo. Ben, vamos a votar entón. Temos que votar 2 veces. Vamos a votar a urxencia en primeiro lugar. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. A favor? No, pero non é plenos extraordinarios. Non se pode meter por urxencia unha cousa e votar a urxencia. Pero se vai no orden do día, sí. A ver, no, eso, a ver, unha cuestión de orden, perdón. A ver, señor secretario, o que ten que ir é justificado ainda que vaya no orden do día. O 97 do RO fala de que cando un asunto se introduce na orden do día e non vai a dictaminado por comisión informativa, require a previa votación da urxencia, da introducción. Eso é o que se vai facer, e despois se vota a proposta.
vale? No, pero, Eso a ver, así, pleno, eso así, sí, César, sí. pregunta, Se pleno cree- se cree extraordinario. que No, o- digo, porque igual que o tamén vea. cambiou desde que nos gobernamos, por eso pregunto. Pero Entón, é que hai dúas clases de plenos extraordinarios. Pero- os extraordinarios urxentes e os extraordinarios que non son urxentes. pero es que isto Hai vai dúas pasar, clases vai pasar de despois plenos, na claro. comparecencia que ten pedida a alcaldía. Eu entendo habrá que que esas votar dúas veces, habrá que comparecencias, votar dúas veces, mentras igual. nos gobernábamos, non se podían producir. Agora resulta ¿Cómo que como non un se podían cambio. Non que é así, señor Vilariño, No, está equivocado. Pero quero a aclaración do secretario. Ora, Está yo aclarando, pero non lle fai caso a vostede. no, digo, porque eu sempre entendín que roza, pero que en todo caso o que teria que justificarse a ausencia, cousa que en ningún momento, señor secretario, non digo neste caso, digo noutra en posibles ocasións. Non hai ninguna justificación, porque temos unha comparecencia que non sabemos de que é. Entón, que justificación hai da mesma? Ahora, en principio, os temas que non veñen dictaminados tienen que votarse a ausencia porque o impone o ROC, o 97 e o 82, e despois se vota a proposta. E este punto que imos votar agora pode ir ao pleno, o pleno ordinario sin ningún problema. No. Ou ten urxencia No. por prazos? No. Por prazos, estamos fora de prazos no ordinario. Incluso habría que convocar un pleno extraordinario para ese fin. Pero, a ver, o que lle ten que quedar claro é que, vamos a ver, unha cousa é, por exemplo, neste pleno, cando termine un punto, se alguén quere meter a alguén por urxencia, non se pode. Esa urxencia non se pode, fora do orden do día. Pero se ven no orden do día, se ven sin dictaminar, hai que votar a urxencia, pero si o alcalde pode convocar e meter un punto no orden do día pendiente de ratificación da urxencia polo pleno por non levar comisións informativas, punto. Pero é de tema distinto. Hoxe o que non se pode, nin nos plenos extraordinarios non hai nin rogos e preguntas, nin se poden meter fora do orden do día, cousas novas. Pero aquí isto está na orden do día. O único problema é que está sin dictaminar por comisión informativa. Por eso hai que votar a urxencia, tanto nesto como na comparecencia, nin máis nin menos. Vamos a votalo. A ver, a votación é por unanimidade, a urxencia, e agora votamos o fondo da proposta. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. A favor? Apróbase por unanimidade. Moitas gracias. Punto 2. Punto 3. Expediente de contratación do Servicio de Axuda no Fogar. Ten a palabra o Tenente Alcalde para explicar por espacio de 8 minutos. Contrólame. Esa é unha intervención máis, pois, probablemente a fagamos sin problema ningún. Ben, Ten a palabra. con este expediente que ven hoxe a pleno iniciamos a contratación do Servicio de Axuda no Fogar. Como xa dixen no seu día, hoxe reafirmo menelo, entendo que este servicio, cas súas particularidades características e pola sensibilidade do servicio que a quen se presta e a quen vai dirixido, que debería de quedar fora da liorta política. Ben é certo que pudo haberse traído xa este expediente, pudo haberse traído ao pleno de novembro. Admitimos o que algún de vós nos comentastes, que era corto espacio de tempo para analizar o expediente, un expediente completo, un expediente con moita información e documentación. Entonces entendimos e valoramos a proposta e por eso o retrasamos estas casi 2 semanas para evitar que non pudera cada un de vós revisalo con detenimento. Decir tamén que este expediente sí que xa dou os seus primeiros pasos no mandato anterior, en que houve un mínimo inicio de primeiros trámites e tocounos continualo a nós. Non vamos a facer valoracións, pero o que si lles podo decir é que este expediente que hoxe traemos e que xa cada un de vostedes analizaron, foi o traballo intenso de moitos dos departamentos aos que lle quero dar as gracias hoxe aquí no pleno. O Departamento de Intervención, Secretaría, Contratación e de Servicios Sociais. Sin o empeño e sin as horas dedicadas non sería posible.
Foron varias as trabas que nos atopamos, como podedes coñecer algunhas e outras que podedes intuir na elaboración deste expediente, e que, bueno, xa éramos coñecedores de que iba a costar realizar, pero desexamos que non teñamos moitos máis e que poida sair sin demasiados atrancos graves. A natureza do contrato pois é coñecida, pero consideramos que é importante lembralas para dar esa dimensión real do que é este servizo. Como digo, un servicio complexo e importante tanto no montante económico como a nivel social. Como sabedes, este servicio é un servicio que se presta en dúas modalidades, na modalidade básica e na modalidade de dependencia. As persoas a quen vai dirixido son persoas ou unidades familiares que previa valoración técnica si consideran e estiman este servicio como unha das mellores recursos para poder seguir vivindo no seu propio domicilio e no seu propio entorno. Hai unha serie de prestacións que se recollen dentro deste servicio de atención domiciliaria, que son desde actividades básicas hasta actividades de carácter doméstico e mesmo de atención social, psicológica e educativa, con intervencións tanto técnicas como profesionais. O tipo de contrato que se pretende é un contrato que está suxeito a regulación armonizada pola súa cuantía cando, como xa é coñecido, o seu valor estimado é superior aos 750.000 euros, que é o que está incluído na Lei de Contratos do sector público. Por tratarse dun contrato suxeito a esta regulación armonizada, vai a estar obrigado tamén a estar publicado darlle publicidade comunitaria. Isto significa que vai a enviar o anuncio de licitación ao Diario Oficial da Unión Europea e, así mesmo, tamén se trata dun contrato suxeito a recurso especial en materia de contratación, o cal significa que o seu trámite pode verse demorado pola posibilidade de interposición de algún recurso especial desde o mesmo día que salga publicado este anuncio. Nos pregos para a adxudicación do contrato polo montante total de horas que estaban sin utilizar e que a Xunta tiña concedidas ao Concello de Lalín, pola incorporación que se pretende neste novo pliego, pasaremos a ter activas no Servicio de Axuda no Fogar en Dependencia, pasaremos de 4.372 horas a 6.149. Pasamos a subir o número de horas nun 50% do pliego anterior ao pliego que estamos hoxe tratando. Optamos por aumentar hasta 6.200 horas para non estar limitados polo contrato en previsión de posibles aumentos de horas que poidan coincidir con cedernos calquera outra administración. Neste caso, podría ser a Xunta de Galicia. Por outro lado, triplícase tamén na modalidade básica, na modalidade de libre concurrencia destinada ás persoas que non están recoñecidas como dependientes, e pasando de 6.092 horas a 19.240 horas. Con iso, consideramos que alcanzaría holgadamente para cubrir as necesidades básicas das persoas que así o demandan. O precio da hora da que partimos dun precio sin IVA de 17,14 euros hora. En dependencia é coñecido que o IVA que aplicado é o 4%, co cual falaríamos dun precio total de 17,82 euros. No caso de libre concurrencia, onde partindo dun precio base igual de 17,14 euros hora e aplicando un 10% de IVA, o precio sería por hora de 18,85 euros. Para determinar este precio, encargouse un estudio de costes en virtude do cal se determinou o prezo hora partindo do precio hora fixado no convenio colectivo.
e tomando en consideración todas as variables que conforman o custo do servicio, por exemplo, pois, quilometraxes, as xornadas realizadas en festivos ou en domingos, os custes do vestuario ou mesmo os custes de un servicio complementario como podría ser a teleasistencia. A través deste estudio de custes tratouse de buscar un precio de mercado e de respetar os precios establecidos no convenio colectivo de aplicación. Tamén se trata de garantir a concurrencia nun expediente de grande relevancia para o Concello, tanto do punto de vista dos usuarios como da importancia económica do mesmo. Decir tamén que o plazo de execución se establece en 2 anos prorrogables por outros 3 máis, en períodos de 2 máis 1, resultando un prazo máximo de execución de 5 anos. Estableceuse un prazo amplio de execución por varias razóns. Garantir a estabilidade dos usuarios do servicio, garantir a concurrencia, sacar licitacións con prazos moi curtos en determinados sectores, como este caso, non resulta interesante ás empresas, posto que buscan en moitos casos estabilidade a manter unha estrutura empresarial. Planificar a contratación administrativa. Trátase dun contrato complexo, sobre decilo, o que significa este tipo de contratos, e este concretamente, é sacar unha concurrencia cada ano a un expediente destas características, pois colapsaría o departamento de contratación. E iso, bueno, pois, vostedes o sufriron e nós tamén, entonces, entendemos que hai que racionalizar a contratación administrativa. Consideramos tamén para establecer este plazo de duración do contrato que o sistema de prórrogas previsto no contrato dota dunha flexibilidade ao órgano de contratación. As prórrogas non precisan de mutuo acordo, sendo obrigatorias para o contratista, sempre que se previse con antelación suficiente. Sabedes perfectamente ao que me refiro, porque concretamente neste contrato así o tuvemos e así o vivimos. O presuposto máximo de licitación que figura é 1.688.482 euros anuais, o que supón triplicar o contemplado nos anteriores pregos. No 2016, que é o que rematou a súa vixencia, o importe eran 559.410,83 euros. O valor estimado do contrato por esta vixencia que acabo de comentar é un montante de 8.782.000 euros, 673,12 céntimos. É certo tamén... Ten que ir rematando, que van 9 minutos. É certo tamén que... Tens que ir rematando, por favor. Digo isto, que cabe a posibilidade de modificar un contrato ata un máximo dun 20%, que é o que está permitido pola lei. Moi ben, moitas gracias. Turno de intervención para os grupos políticos. Bloque Nacionalista Galego ten a palabra. Sí. A ver, home, que as súas primeiras palabras sexan que ten que estar isto fora das riortas políticas, creo que é a persoa menos indicada para pronunciar esas palabras, cando fixo desto nos últimos meses bandeira e, sobre todo, pola nefasta xestión, non? E vou empezar polo que rematou agora, xustificando os 5 anos, non? Que eu creo que aquí o que é moi sorprendente, incluso para os informes que aparecen dos técnicos, son esos 5 anos, non? Vostedes xustificounos por estabilidade dos usuarios, porque resulta ás empresas, eu creo que aquí foi a única vez onde dixo a verdade en toda a súa intervención, porque ás empresas lle resulta moi interesante ir a 5 anos, e porque é un contrato complexo. Se todo isto é o que lles leva a aplicar o máximo que permite a lei de 5 anos, a pregunta é por que non aplicaron a prórroga do anterior. Quero dicir, que eran 2 máis 2, non? E deixaron de aplicala.
Se fora as razóns que vostede esgrime, obviamente lle caen todas. Agás, o argumento que eu creo que o que hai de fondo, porque eu son mal pensado, e xa yo expresei a vostede, ademais, para poder ser capaz de entender o que da cuestión do de hoxe, que son estes 5 anos. Non nos entra na cabeza que se poda sacar algo que ademais vai atar o próximo goberno, que aquí nunca se fixo, por certo, que eu coñeza nunca se fixo ao máximo que permite a lei, e efectivamente, agás que por aquí haxa a idea de que algunha empresa, se se leva os 5 anos, pois ten uns condicionantes distintos, un aliciente distinto para vir a presentarse e gañar, non? E isto que a min me causa terror neste debate, porque calquera das outras razóns que vostedes esgrime para xustificar algo tan difícil de entender, pois caen coa argumentación de que vostede e o seu goberno non aplicaron a prórroga coa empresa que tiña concesión e que está neste momento facendo o servizo. A min tamén me preocupa moito que non quixeran falar coa posición dun contrato tan importante como este. Importante no seu aspecto económico, moi importante, e importante tamén a quen vai dirixido, polo sensible que é, non? E aí seguramente coincidamos. E claro, a proposta que se nos fixo a oposición é, bueno, podedes estar na mesa de contratación. Moi ben, vostedes cortan todo o perfil, todos os pregos, absolutamente todo, que vai rexir no que é esta contratación, todos os criterios, absolutamente todos, e pois queren poñernos de floreiros nunha mesa de contratación onde non teríamos absolutamente nada que pintar ali, porque xa estaríamos atado polo que vostedes hoxe aquí van a aprobar. Polo que nos expresamos a nosa decisión de non xustificarlle ese paripé e de non formar parte desa mesa de contratación por estas razóns, non? Claro, vostede anunciou isto, este servicio que iba a estar licitado nesa... Claro que, a ver, vostede ten utilizado, e o seu goberno, pero na súa figura, porque era responsable desta materia, este tema para, como se suele decir, dar stop ao anterior goberno cada vez que puido, vale? Por tanto, esas palabras coas que empezou de fora das liortas políticas, permítame que non as crea, non? E tamén, cando xa entraron no goberno, e como vostedes cando entraron no goberno pensaron que eran máis listos que os demais tamén, como vostedes din, dixeron que isto o iban solucionar enseguida e que a 1 de xaneiro iba a estar todo feito e a nova empresa funcionando. Isto son palabras tamén de vostede, non? Bueno, pois vemos que está no mes de decembro e que estamos aprobando o inicio do proceso, non? Un proceso que eu xa lle dixe no pleno pasado, nese, non sei como chamar, conato de comparecencia, bueno, vou me quedar aí, eu xe quero ter un pleno tranquilo, que como mínimo, e no mellor dos casos, e vostede hoxe na súa intervención tamén o admite, o dar a argumentación dos pasos, como é a súa publicación no Diario da Unión Europea, como son despois 35 días para ofertas, e todos sabemos que sería un caso extraordinario, colóxico, que pasa nestes casos, é que unha licitación dun contrato tan importante e complexo como este, coas empresas que aí se van presentar, pois que se recurra, seguramente haxa recursos que poden paralizar o proceso ou que parcialmente poden influir no mesmo, non? Por lo tanto, eu creo que falar de 6 meses é seguramente quedarme corto, galla que non sexa así, pero que en todo caso isto é unha realidade, non? Unha realidade que nós estábamos prestando un servizo con unha empresa que, bueno, non se lle prorrogou
este servicio, que ahora vostedes é curioso, non o prorrogaron 2 anos e agora van sacar 1 a 5, non? Batindo o récord IVO que lle permite a lei. A un precio moi distinto que o que a día de hoxe se está prestando, non? E fixemos aquí unha modificación de decreto que vostedes aprobaron terriblemente escandalosa, porque era para a mesma empresa que vostedes non lle prorrogaron, resulta, claro, eu teño clarísimo que era un acordo que tiñan para subirlle un precio que de outra forma era imposible, porque se prorrogaban tiñan que manter as condicións da licitación e, polo tanto, non lle prorrogaron para que? Para subirlle sustancialmente o prezo que cobra, non? Entón, o que fixeron vostedes foi modificar para o cuarto trimestre deste ano que estamos, para os últimos 3 meses, 64.000 euros. Señor Vilariño, eu non lle quero interrumpir o discurso, pero mire, a concelleira tiña 8 minutos e votou 9. E se lle botei a bronca e retirello. Vostede leva 7 minutos. Entón, vai concluindo, leva 7 minutos. Cantos teño? 8? Non, ten 5. Ah, vale. Entón, hostia, pero canto se pasou vostede na anterior intervención moito máis do que eu pensaba. Pero... Bueno, deme un minuto. Vale, ten un minuto. Só lle pido un minuto e gardo para a segunda intervención. Por lo tanto, estamos falando de 64.000 euros para un trimestre, se falamos de 6 meses máis, por lo tanto, 2 trimestres máis, 124.000, e nos vamos ir como mínimo casi 200.000 euros que por culpa da súa nefasta xestión os veciños estánlle pagando unha empresa que lle tiña que estar prestando o servicio sin cobrar isto a maiores. Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista. Vai intervenir a compañeira Alba, pero se me permite solo un minuto nada máis. Eu permito o que queira, pero vou contabilizar dentro do SOE. Por supuesto. Bueno, diga, ten a palabra. Nos, pues, en primeiro lugar, pois, decir que para os socialistas este tipo de servicio pois é unha clave da nosa política. Eu creo que se desenvolveu moi ben en tempos atrás e, polo tanto, o planteamento que vemos da concelleira, da teniente de alcalde, é que, aínda ben, pois, agradecendo os servicios técnicos, que non cabe duda que hai que agradecerlle e valorarlle o traballo que fan a diario, si temos entendido que vostede tuvo que votar tamén mau de unha asesoría externa. E eu penso que as cousas que viñan ben feitas, ben é verdad que hai unha partida presupuestaria, lóxicamente, porque o Estado vai incrementar a partida presupuestaria, pero o que sí é verdad, e non sei se non lo pode aclarar, é que pasa que a partida da Xunta, que leva aí conxelada xa máis de 11 anos, esa partida de 9 euros e pico, que leva aí conxelada, é dicir, que lle quero dicir con isto? Quero dicirlle que fai pouco debatimos uns presupuestos do ano 2019 e non vemos por ningunha parte onde van a salir as partidas das que usted está falando. Por iso, eu creo que unha aclaración sobre este sentido tamén nos vería ben, e a aclaración que o que lle pregunto da Xunta de Galicia, que xa lle digo, leva conxelado máis de 11 anos o presupuesto de 9 euros e pico, ben é verdade que aumenta posiblemente o número de horas, pero, sin embargo, esa partida conxelada durante 11 anos significa que non hai unha aposta clara por os servicios sociais. E xa lle paso a palabra á compañera. Moitas gracias. Bueno, vou ser moi breve tamén. Neste tema, gustaríanos que alguén nos explicara, como ben di Román, de onde se vai a sacar o diñeiro para facer fronte a un dos contratos máis importantes do Concello, despois de tardar 6 meses en sacar os presupostos do 2019, nos que non ven refletido, non existe o crédito suficiente para afrontar o SAD. Vemos tamén que a empresa vai se enriquecer a conta dos larinenses, vai cobrar moito máis do que se aceptou no contrato, e o que iba en principio para 6 meses, pois ao final vai ir para un ano ou un ano e pico. O prego basicamente é moi similar ao anterior. O que sí nos chama tamén a atención é ter que tirar dunha empresa externa para realizar o prego. Creo que co supergoberno de asalariados debería ser suficiente, pero, bueno, tiramos dela e pouco máis decir, que se nos aclare eso. Moitas gracias. Turno para compromiso. Bos días. Bueno, eu vou facer unha cronoloxía deste expediente.
porque creo que é clarificador neste punto facer esa cronoloxía, e ben temos que iniciase que o 17 de abril do 2019 a técnica de contratación emite informe xa sobre a consulta do precio de mercado que foi realizada para fixar o custe hora do servicio. O 3 de maio do 2019 consta no expediente un informe da técnica, firmado tamén por Nico, sobre esta mesma materia. Xa consta o precio hora dese servicio. E incluso se fala dese informe que xa se fixo a comparativa incluso con outros concellos. Hai un informe do 14 de maio da asesoría externa que leva as cuestións de laboral deste concello, tamén na que é o que se fixa o precio hora. Imos ao pleno de abril, faise a modificación de crédito para poder facer o restablecemento do equilibrio económico do contrato, faise a subida do 22,3% para cumprir co salario mínimo interprofesional, queda referido tamén, novamente, o custe precio hora. Entonces, sí que me chama a atención que esperedes hasta setiembre para fixar definitivamente o precio custe hora deste servicio cando hai reiterados informes nos que se fixa ese precio e desde aí podedes empezar a traballar porque ao final é desde onde sale o montante para facer o custe do contrato. Esperamos, aí hai unha inactividade, esperamos hasta o 4 de noviembre do 2019 para que a teniente alcalde lle requiera á empresa prestataria a relación de personal a subrogar. É dicir, temos todo o parón, esperamos a novembro. Aí é onde tomamos o expediente en serio, empezamos en novembro. O 12 de novembro informan tanto a abogada de Servicios Sociais como a traballadora social que non procede sacar en lotes o contrato. O 13 de novembro tamén é cando o alcalde encarga iniciar o expediente administrativo para proceder á contratación. É dicir, fixadevos en que data estamos, 13 de noviembre, hasta aí non se encarga nada. O 15 de noviembre, baseándose no informe da asesoría do 14 de maio do 19, fíxase o precio do servicio nun custe hora asinado polos técnicos. Ímonos ao 20 de noviembre e o técnico de servicio de persoal di que non hai medios propios para prestar o servicio, nin persoal cualificado, e establece un análisis das horas de cantos traballadores van ser necesarios para prestar este servicio. É dicir, afortunados son que este señor se incorporou e a mí sí que me chama a atención que neste expediente non hai nin correlación, nin hai unha guía de cara a seguir o expediente. É dicir, o 4 de novembro requíreselle o persoal a subrogar, o 20 do 11 o técnico de persoal di que non ten traballadores propios, é dicir, é un caos de expediente. O 20 de noviembre do 2019 temos que firman a memoria xustificativa do contrato as tres técnicas competentes, a técnica de contratación, traballadora social e a asesora xurídica. Fixas unha duración do contrato en 2+2+1, que está dentro da Lei Nova de Contratos, pero eu sí que voto de menos que alguén fundamente os criterios por que se fai este 2+2+1. Entonces, que non aparece en ningún momento no expediente. Tamén é importante que non vos olvidedes de preavisar de con 2 meses de antelación para que continúen prestando, porque desta vez non o fixeste, senón agora estaríamos nun contrato vixente que teríamos e que sí que cabría sujeción á prórroga de 2 anos máis. O 25 de novembro de 2019, a concelleira piden que Susana a documentación presentada pola empresa que a presentou o 19 de noviembre, é dicir, que se isto fora dunha prioridade absoluta non teríamos que esperar tantos días para requerir que susanen unha documentación, é dicir, desde o 19 ao 25 podíades haber acortado tamén aí plazos. E o 27 de novembro informa o secretario sobre o expediente de contratación. E decías ti antes que podía ir ao anterior pleno. Non sei se sabes que o anterior pleno debeu ser o 28-29 de novembro, co cual podíades nolo dar o mismo día do pleno para que nin sequera leramos un dos contratos máis importantes
pola cuantía que lle supón ás arcas municipales e o colectivo de xente a que estamos axudando, para min, vamos, sería o contrato fundamental deste Concello. Entonces, non sei se non lo queríades dar a mañá para que ni siquiera puidéramos mirar os expedientes. E firmas ti a proposta, a tenente alcalde firma a proposta ao pleno o 2 de diciembre. Entonces, no informe do interventor di que ven a pleno polo plazo, é dicir, porque cedemos os 4 anos de contratación, porque pola cuantía, según interpretemos os criterios, se é aportación municipal ou non, podería incluso, a mellor, hasta levar a xunta de goberno, co cual xa vos forraríades moitos trámites, dependendo como quixéramos interpretar ou que fundamentación dirán os técnicos a este contrato. Despois desta cronoloxía que vos la fixen, simplemente para facer evidente que non tiñades prioridade política en sacar este contrato, sendo un contrato fundamental polo colectivo que atende, porque senón, este mes que traballastes desde o 4 de novembro, se houbera desfeito cando chegastes e erades plenamente consciente, porque se vos dixo que isto tiña prioridade e que debería estar funcionando o novo contrato en setembro, xa houbera estado sacado porque xa van alá 6 meses. Non traballades vos, entonces ao non traballar vos non lle generades traballo aos técnicos, por eso non se dan sacados expedientes en tempo. Dis que quedaba iniciado do goberno anterior, pero cunha cuestión mínima. Pois esa cuestión mínima é tanta como que a que fixa xa o precio do custe hora, que multiplicado por todas as horas nos dá o custe do contrato, co cual, en vez de ser unha aportación mínima xa ter feita a consulta de mercado, informes de asesorías externas e conclusións dos técnicos, xa é un pilar moi fundamental para poder sacar o contrato. Estou de acordo contigo, Paz, en que hai grandísimos técnicos nesta casa e, por exemplo, a traballadora social houbera vos dito en tempo récord cantas horas vos facían faltas, multiplicadas polo anterior, tiñadelo montante e facer o contrato sería vos máis doado se lle diredes prioridade política que non lla distes. A mí faime gracia que dis que o contrato anterior dotábase de tantos cartos e ao momento actual eso vaise duplicar, imos destinar a SAF unha porrada de miles de euros. Por que non dis todas as modificacións de crédito que viñeron a pleno para suplementar esta partida? Porque todas as ampliacións de horas que nos foron concedendo tiñamos prioridade absoluta para traer a pleno a modificación para facer a aportación municipal, co cual non fagas a cooperativa a inicio de contrato porque habría que irlle sumando as distintas modificacións para poder chegar ao montante. Que nos invites á mesa de contratación. Na mesa de contratación non ten nada que facer un político. Aí están uns técnicos que teñen que valorar con criterios objetivos e sí que voto de menos nos pregos que ni siquiera poñen clara a fórmula da baixa temeraria, así que léndoa podes interpretala, pero ni siquiera poñedes clara cal vai ser a fórmula a aplicar a baixa temeraria. Entonces creo que os políticos sí que poderíamos aportar moito na redacción dos pregos. Na mesa de contratación para vir a sacar unha foto non nos interesa, iso deixámosvolo a vos. E por esta primeira intervención non teño nada máis que dicir. Gracias. Moitas gracias. 8 minutos e medio. Neste segundo turno vou procurar que non vos pasedes tantos, empezando pola concelleira, que o regulamento di 5 minutos, 3 e 3 minutos. Eu digolle, pois, 7 minutos, 2 máis, e en vez de 3, 5 a oposición. Pero ningún máis, ten a palabra a concelleira delegada. 7 minutos, No, creo que me van a chegar incluso. Vale, vale. Como é bastante similar as aportacións dos tres, vou intentar facer unha resposta xenérica, aínda que matizando algunha cuestión. Concretamente, Paco, falabas de evadir responsabilidades e non falar ca oposición. Totalmente incerto, e así o afirmo, porque desde o primeiro momento sí que fomos falando con Bosco. O contrato que traemos, que vos sorprenda que sea de 5 anos,
hai referencias anteriores, porque o inicial xa foi o inicial, xa foi de 7 anos, o que vos marcastes era de 4, pero o inicial, o anterior, era de 7. Decir tamén que a lei non permite facer prórrogas forzosas e a empresa no seu momento non aceptou a prórroga voluntaria. Sorpréndeme, e isto vai como resposta tamén aos 3 grupos, que cando se fala de escandaloso non se queira admitir ou recordar que escandaloso tamén é, e non é que podría, é escandaloso e moi escandaloso non haber tido incorporadas as horas que no seu momento no ano 18 a Xunta de Galicia dou para incorporar o servicio de axuda a domicilio. Escandaloso é de non prioridade política da que falabades, que non lle damos nós prioridade política a este servicio, non incorporar esas horas é tan escandaloso, e utilizo este calificativo porque foi o que vos lanzastes, de non ter incorporadas. Eso significou ter unha pérdida de 186.249,70 euros. Eso sí que é escandaloso. Pero os servicios sociais non se midan en rentabilidade económica, xa negativa ou positiva, sino que se mira en rentabilidade social, que é para o que realmente son os servicios sociais. E máis escandaloso é o ter moitos usuarios con familias dependentes e membros con necesidades moi específicas sin atender. Eso sí que é escandaloso. Responderlle tamén na miña intervención, no tempo que tuve, expliquei as razóns fundamentales pola que se facía este contrato, polo que se preveía esa duración dos 5 anos. Fan omisión, e iso significa tamén que non teñen en consideración, non lles importa, ou semella non lles importar o que poida supoñer isto de carga administrativa. Que o digan outras persoas que non tiveron contacto cos servicios desta casa, poderíase admitir. Por parte de vostedes non, porque vostedes coñecen como están os servicios, como están o servicio de contratación, precisamente os contratos todos que hai que sacar, e que non solamente estes que poideron vostedes deixar iniciados, pero outros nin iniciados, nin rematados, nin se semella, e non fai falta mencionar ningún porque vostedes o saben perfectamente, contratos de unha magnitude importante, pois vostedes tampouco o sacaron. Si tanto prioridade política que nos dicen non ter a nós, dicen non ter o Partido Popular, vostedes tampouco a mostraron, porque se para ustedes este servicio era unha prioridade política e coñecendo cando remataba o contrato, pois ben xa o deberían haber iniciado, pois por poñer unha data desde principios de ano, non tiveron en consideración que había podría existir un cambio de goberno cunhas eleccións de por medio, que iso iba a paralizar tanto a función de ustedes como dos que viñeran. Non tiñan en conta unhas vacacións que vostedes deixaron autorizadas e firmadas, non tiveron en conta como quedaban os servicios, e ora sí nos achacan a nós esa demora. Fai un relatorio tamén de datas, non gestiona, eu me brindo a comprobalo con calquera de vostedes e concretamente con vostede, Teresa, ese relatorio de datas que vostede ten non se corresponde co relatorio de datas que está incorporado no expediente do Gestiona, pero eu comprométome e me brindo e lle pido que o comprobemos, porque se así fora non estaríamos nesta situación. Por outro lado, vexo que tamén intentan mezclar o que é a tarea política ca tarea técnica, o feito de ter que acudir a unha asistencia externa semella que non teñen definida cales son as funcións técnica política. Para darlle un dato que era algo que tamén desde o Partido Socialista se pedía, como se iba a recibir como se iba a cubrir ese montante de 1.678.472 euros, que é o que significa anualmente.
Eu xa lle anticipo e recordolle que os 9,70 euros, que é o precio hora que paga a Xunta de Galicia, de momento síguese mantendo. Este incremento que vostedes tamén lle preocupa, e a nós tamén nos preocupa, pero volvo a dicirlle que os servicios sociais non se miran en rentabilidade económica, senón en rentabilidade social. As familias dependientes non lle vai a repercutir un céntimo, porque as familias dependientes van a seguir pagando exactamente o mismo. A repercusión vai a ser nas familias con usuarios en atención básica, e vai a repercutir nas rentas que mellor situación económica teñan, como consideramos que así sexa, ou que así ten que ser. E mire, das contas que presentamos, eu lle digo que, mire, a previsión de recibir para chegar a este montante vai ser, mire, da Xunta de Galicia 730.000 euros 280. Aquí xa están incorporados o que vostedes deixaron de percibir por non lle dar esa prioridade política a este servicio, por non incorporar esas horas, unhas horas que estaban autorizadas desde mediados do 18. Desde o momento en que nós chegamos, non as recuperamos, senón que incluso as aumentamos en 300 horas a maiores. Do copago, dos cálculos dos usuarios que temos, que lle volvo a decir que a lista de espera está mermando considerablemente. Xa din o dato no momento que me correspondía comparecer, pero a día de hoxe xa son menos. A día de onte, precisamente, en dependencia, ahora mismo solamente xa nos quedan 74 persoas en lista de espera, bastante diferente a que vostedes deixaron. O copago dos usuarios vai a ser de 179.834 euros e do Concello a aportación para este programa van ser 778.368. Sumen e verán que lle vai a dar este importe ao que ustedes fan mención. Creo que xa me é suficiente, non teño máis nada que decir. Simplemente decir que nada ou pouco, moi pouco tiñan vostede andado e moi pouco tiñan interés en esa prioridade política, que nós non lle decimos que non a tuveran, pero non nos la achaquen a nós. Eu creo que a prioridade política era a mesma para ustedes que para nós. Moi ben, moitas gracias. Turno ahora para o BNG. Canto tempo vou dispor? Porque acaba 7 de dispor minutos. de 9 minutos. No, acaba de 8 minutos. A vostede, eu agora te doulle 5 minutos, está en 3, doulle 5. Por máis. Ela tiña 5. E lle deu 9. Non tiña 9, deu 8. Home, tivo 9 que estive cronometrando. 8 e pico. 8 e pico. Home. A ver, vamos a ver. Vostede no primeiro turno tiña 5 minutos, votou 10. Non se queixe. Tiña 5, votou 10. Agora ten 5. A prova ten 3. Dígolle que ten 5, que máis quere? Que máis quere? Quere un máis, doulle un máis, non se preocupe, 6. Nun contrato deste tipo, que teñamos que a ver, estar vamos a ver, pero é por ser general. Mire, é que sabe unha cousa, que era aprobar o reglamento que non lle vou dar ningún segundo, nin a ustedes, nin aos nosos, porque a Paz xa lle advertín que tiña moita documentación para explicar en 6 minutos, é imposible. Entón, xa na primeira intervención tuvo que cortar pola mitad, na primeira intervención. Na segunda botou 8 minutos, é dicir, pero asegurolles que lle vou aplicar o reglamento a todos a raxa tabla, pero a partir de que teñamos o reglamento. A ver, bueno, eu empezo a miña intervención. Ten a palabra. Aplicar os 21 que conformamos esta corporación. Ten a palabra. E, home, un contrato deste tipo, que teñamos certa flexibilidade, entendo que non pasa absolutamente nada, e tamén o fago recíproco ás palabras da concelleira, que entendo que non lle chegue ese tempo para explicar un contrato deste tipo, me parece o máis normal, non? A ver, señora concelleira, aquí convivimos estes anos e todos sabemos o papel que vostede tivo respecto ao goberno anterior nesta materia, non?
Por lo tanto, que xa agora se descubriu, claro, non queira decir que isto non é unha cuestión política, cando exclusivamente esta proposta é unha decisión política e a xestión deste servicio son decisións políticas, non? Por lo tanto, non meta polo medio técnicos que a vostede non lle preocupan o máis mínimo, nin a servicios que lle preocupan o máis mínimo, e intentar, desde logo, a súa neglixencia tapalos ou escudarse neles, non? Deixaba para a segunda intervención as palabras que vostede dixo, onde casi nos perdonou a vida, como querendo decir que non o levou ao anterior pleno porque, claro, porque non lles daba tempo e foi un detalle coa oposición. Mire, vostede non o levou ao anterior pleno porque non tiñamos nin o día do pleno a documentación completa e sabía que lle íbamos recurrir ese acordo plenario que iba a perder. Por lo tanto, diga a verdade. Non foi unha decisión de que vostede se preocupara por unha cuestión de transparencia para que a oposición puidera, ni máis ni menos, mirad onde sitúa o debate, entera documentación e tempo e forma para poder avaliar dito contrato. E esa é a realidade que nin vostede pode negar, e senón tamén traslado esta pregunta aos servicios deste Concello que digan cando estivo a documentación. Por lo tanto, son cuestións moi distintas. Eu lle digo unha cuestión. Xogou en plan trilera na súa primeira intervención, porque fixe unha comparativa que o de vostede non esperaba. Foi unha comparativa co anterior contrato cando non incorpora en ningún momento todas as variacións que se fixeron ao longo dos 4 anos e que eu creo que vostede non só é coñecedora, sino que vostede interviu en todas e, ademais, atacando a este goberno en todas, absolutamente en todas, nesta materia. Que vostede todas esas variacións, e se non están aí gravados os plenos, pediu a palabra, interviu, atacou o goberno e aí non lle importou que este tema cosa fora materia política para discutir e ter enfrontamento. Aí sí que non lle importou o máis mínimo. Por tanto, non nos venda o que... eu son unha persoa con pouca memoria, pero de 4 anos chego para lembrarme do que aquí aconteceu, non? Mire, di que vostedes miran, na súa intervención coincido con isto, textualmente, pero despois non como desarrollo que é. Os servicios sociais non se poden mirar en base ao tema económico e si social, efectivamente. Imagínense vostede, desde que tomou posesión, non chega a ser tan neglixente na súa función, pois estes 200.000 euros que van quedar cortos, como expliquei, que isto vai ir a máis dos 6 meses, que xa os calculo aí, vale, cos 3 que xa estamos no presente, pois con esos 200.000 euros que gastamos por culpa da súa neglixencia a hora de xestionar este tema, este servizo, pois imagínese canta xente poderíamos ter atendido e como melloraría o servizo. Imagínese. Claro que os servicios sociais non se miran en cuestións ni con carácter económico, senón social, pero claro, sí político, porque todos os veciños de Lalín, potenciais usuarios deste servizo, vense terriblemente afectados pola súa neglixencia. E o conxunto da sociedade de Lalín vese terriblemente afectada polo gasto terrible que pola súa nefasta neglixencia deste goberno temos que gastar. E, ademais, hai outra cuestión tan escandalosa, é que nos vamos a 5 anos, que ninguén se cree, insisto, que ninguén se cree os motivos que esgrime a gas ou que algunha empresa lle pode interesar isto, pero, claro, vamos a 5 anos nun sector que varía tanto e, sobre todo, en algo que eu creo que fala as claras, e xa o dixen no pleno anterior, cando foi da comparecencia, é que desde abril ao mes pasado, a novembro, desde abril a novembro, variou 3 veces o prezo deste servizo. 3 veces. Este Concello paga 3 veces distinto o mesmo servizo. E resulta que os informes que pagamos externos xustifican nestos meses tamén 3 prezos distintos. Cousa verdadeiramente curiosa. Pero todo desto, ao final, a reflexión é quen saca beneficio desto.
Pois se saca a quen, obviamente, se lle ampliou por acordo, por atrás, ou por negligencia de vostedes, o prezo sustancialmente, como expuxen que de outro xeito, non poderían estar cobrando eso. E eu sempre digo unha cuestión, ningunha empresa inviste, como é o caso da que nos ocupa no novo local, nin etcétera, se non ten desde logo a previsión dunha continuidade sobre o mesmo. E vostede, naquele acordo plenario, aún hai algo, xa llo dixen, aún hai algo do mediodía, saímos daqui e a tarde xa os chamou para dicirlle que continuaban sin falar absolutamente con ningunha outra empresa ao respecto, non? Por lo tanto, aquí non é unha cuestión de coincidencias, é unha cuestión que se evidencia o trato que vostedes teñen. En definitiva, díganos, porque non nos creemos, díganos o dos 5 anos, si saben xa de algunha empresa que se vai presentar con esos condicionantes, ou que vai ofertar algo que con 4 anos non o faría. Porque, senón, díganme vostedes, por que o anterior de 2 máis 2, por que non se prorrogou os 2 anos? E por que non ter prorrogado os 2 anos implicou ter ahora que gastar máis de 200.000 euros? Ou por que non se negociou tan siquera? Ou se se negociou, que pasou? Entón, non me diga vostede que se preocupa dos servicios técnicos desta casa. Non lo creemos. Porque, ademais, isto, ir o máximo que permite a lei, non pasou. Dígame cal é a realidade desta situación. E, sobre todo, como son capaces de aprobar hoxe algo que vai atar o goberno que saia das novas eleccións municipais dentro de casi 3 anos. Por lo tanto, iso é algo moi importante do que vostedes teñen que aclarar e que evidencia as claras a súa falta de xestión. Que vai pasar, ou de que cifras falamos, se isto, que é unha posibilidade perfectamente viable, pois polos recursos que se podan presentar, pois estemos falando que este servizo se demora en adxudicar máis dun ano. Pois que a súa xestión nos vai situar en máis de 300.000 euros, a maiores de coste. Porque supoño que vostede, claro, vostede dixo que isto en xaneiro iba a estar a nova empresa. Pois é evidente que, vamos, que isto xa nin alusión fixo as miñas palabras na súa intervención. Entón, eu lle pregunto... Teño que lle interrumpir, pero iso non é certo. Eu lle pregunto... O desexable, o dixo non siga vostede. insistindo. E eu lle pregunto... É posible ou me vai negar que isto se poda demorar, imagínense, un ano, xa non 6 meses, como digo. Podemos chegar a un escenario que poda ser un ano por distintos recursos. Entón, esos máis de 300.000 euros, que pasa? Aquí vostedes non asumen ninguna responsabilidade política. Vostedes, na súa nefasta xestión sobre esta materia, de verdad que non teñen nada que decir, nin que disculparse, e resulta que na súa intervención yo quero achacar o anterior goberno e que lle dimos vacacións aos funcionarios. Home, mire vostede, iso é o argumento máis triste que nesta casa se expuxo. Vamos, supoño que os funcionarios, cando escoiten que isto non se sacou porque lle dimos vacacións, un dereito recoñecido, é que, de verdade, é para escarallarse de risa e perdone pola expresión. Aquí non se sacou antes porque a súa xestión foi nefasta. Pero non porque os funcionarios lle déramos vacacións, faltaría máis. Incluso vostedes, permítanme, teñen unha peza clave nos funcionarios que nós non tiñamos para, desde logo, sacar estes tipos de contratos para diante que para nós non era imposible, e por esa cuestión de, bueno, uns van a Fátima e outros van aos cambios de goberno para sanar. A mí me parece ben, cuidado, e ten todo o dereito. Pero que, en todo caso, nós non tiñamos esa figura fundamental que vostedes teñen. Por lo tanto, non machaque tampouco nas vacacións dos funcionarios ni me descarguen neles a responsabilidade disto. Isto é unha xestión nefasta e que, por lo tanto, vostede ten que dar moitas explicacións a ese respecto. E, insisto, dígame os prazos que ten previsto vostede para que se resolva e se adxudique esta licitación, por favor. Moi ben, moitas gracias. Votou 10 minutos, non se queixará. Se se deixa, Villaver está votando. Estaba esperando que me cortara, pero como non me cortara, mirei para aí por eso. Dixen vou non deixar, a ver se se aburre. No, agradezolle esos minutos. Mira, unha precisión que quere facer o secretario sobre a intervención que fixo o señor Vilariño, porque hai un motivo que fai alusión ao informe que fixo el. Señor secretario, ten a palabra.
En este contrato estás falando de todos os aspectos, desde o precio, o plazo, pero non se fala de que exactamente eu cando fixen o informe non se fixo nun día, estaba encargado con anterioridade e o motivo por lo que o expediente estaba trancado e non se facía o informe era porque a empresa non suministraba e non deu, estamos mirando a forma de obrigar ya a que aportase os datos de subrogación do persoal. Ese foi o tema fundamental, que a empresa non aportaba os datos de subrogación do persoal. Pero para que? Hasta o día en que non os trouxo, eu non pude asinar o informe. Pero informe de que? Eu non falei de ningún informe. Non, bueno, Non había documentación completa para o anterior pleno, Por culpa claro, de que a empresa non colaborou nada ten que ver co... hasta que... Agradezo a intervención porque usted está admitindo que o día do pleno non tiñamos a documentación, verdad? Gracias. Estou dicindo que a empresa levaba xa moitos requerimentos, moitas solicitudes de que aportase os datos para a subrogación do persoal e que ata o día en que asino o informe non nos aportou. Insisto, o día do pleno tiñamos o informe. Foi un tema fundamental. Señor secretario, xa que vostede pediu intervir para aclararlo, o día do pleno pasado tiñamos ese informe. O día pasado, sí, estaba... porque o día anterior... O día anterior casi non. Claro, o día anterior casi non. Podía haber vido perfectamente, o que pasa que vostedes non quixeron, bueno, están no seu dereito. Moitos requerimentos e moitas solicitudes e non nos aportou, non nos aportou a empresa. Estamos mirando a forma de obrigar a ecuacionar a empresa. Turno para o PSOE, quen fai ti? Román, ti, ten a palabra. Bueno, pois, ben, a verdad que, por lo menos, partimos de un principio do que me alegra, sinceramente, que o Partido Popular tamén se incorpore a estes principios. É dicir, primeiro as persoas e despois, pois, a primeira necesidade das persoas e despois os cartos. Eu quería rebatirlle algunhas cousas das que comentou, en especial cando se refire á xestión do anterior goberno, como correspondía ao tenente de alcalde, o Nicolás González Casares, que foi un dos impulsores e xestor tamén do anterior SAF, pois dicir que con respecto ao que vostede dicía, de que se perderon horas da Xunta de Galicia, eu creo que aquí hai que dicir toda a verdade, señora Maripaz. É dicir, o contrato anterior aumentouse o que lle deixou a Xunta de Galicia, que era ata un 25%. Esas horas sí que se aumentaron, pero no contrato, ao parecer, non se podían aumentar máis, e, por tanto, sí que se fixo todo o que legalmente se podía facer. E así o interpretamos tamén, agora mesmo, porque, se non fose así, vostede, que xa leva unha temporada tamén gobernando, e ademais que dese cuenta que usted goberna ás súas anchas. Nós tivemos que facelo con unha oposición de vostede mesma e do señor Crespo, máis outro personaje que non quero nin nomear, que nos costaba bastante máis exercer, que lle costaba bastante máis ao goberno anterior exercer a labor de goberno, inda que neste tipo de cousas que poderamos incluso coincidir. Pero quero lle dicir con isto que vostede tuvo a posibilidade tamén de aumentar as horas hasta o día de hoxe e tampouco as aumentou. Non sabemos se é porque non lle deixou a lei da que nós falamos da Xunta de Galicia ou non as aumentou porque simplemente non se lle acordou e acordoulle agora porque nós lle estamos reclamando. En todo caso, dá a impresión de que vamos a botar unha temporada longa con esta situación. Porque non, bueno, pois con todo o apoio técnico que efectivamente que hai que reconocer do equipo de técnicos do Concello, con todo o seu apoio que tuvo dunha asesoría externa, que supoño que sería importante, pois isto non acabamos de que usted nos facilite os plazos
aínda sin ningún recurso, como vostede decía, para que isto se poña en funcionamento e tal como, por menos tal como vostede plantea. Outra cuestión no que nós estaremos lóxicamente moi pendientes é como se van desenvolvendo o día a día das actuacións. Porque sí que é verdad que nós, os socialistas, estaremos moi pendientes de que estes servicios cheguen a toda a xente que o necesita. Así son os principios deste servicio, que a vostedes políticamente lle costou moitísimo poder incorporarse a eles, pero que hoxe, afortunadamente, van creendo tamén neste tipo de servicios, incluso vemos que intentan desenvolvelos, e que sí vamos a estar moi pendientes de que o Concello de Lalín, a que no Concello de Lalín hasta a última aldea, e tamén, lóxicamente, na nosa vila, todos aqueles necesitados, todos aqueles dependentes, todos aqueles que necesiten a situación, o Concello de Lalín lle dé un servicio como requiere a través dos servicios sociales. Pero volvo a insistirlle, vostede está nunha situación de interinidade, xa leva 6 meses, reconocerame que se acordou bastante tarde deste tema. É posible tamén que se sentira bastante cómoda, porque se algo temos os socialistas é que este tipo de servicios fomos que nos fundamos, fomos que nos creamos, fomos que nos desenvolvemos tamén no Concello de Lalín. Vexo que o señor Crespo sopla, pero é importante que sople un pouco. Entón, que ustedes lle vayan dando continuidade, pois é importante. E ademais lle van a poder dar continuidade porque, miren, aínda que a Xunta de Galicia teña aí secuestrado este precio nas 9 e pico euros, non se preocupe vostede que con un goberno socialista no Estado vai a ter apoio presupuestario suficiente para que todas e todos os laninenses en situación de dependencia vayan a ter un servicio como se merece. Moi ben. Turno para compromiso, ten a palabra. Vale, a ver. Comentabasnos o de que a empresa non estaba obligada, efectivamente, antes ali non che deixaba obligar a empresa a seguir no contrato, sino eso. Pero vos non fixeste os deberes porque non comunicastes en tempo a prórroga, é dicir, esperastes a que vencera, o mesmo día de vencer comunicástela, nin siquiera o mes que viña nos pregos. Estamos de acordo na rentabilidade social deste contrato. En eso, vamos, non xo vou rebatir, dixeno antes na miña intervención e volvo a reiterar. Atendemos a un colectivo e para min eso fai que este contrato se convirta en fundamental. Por eso, incido que os grupos políticos deberían estar na redacción dos pregos. E aí poderíamos aportar cuestións, non despois. No Departamento de Contratación, quen fixa os criterios e a prioridade son os políticos. A técnica é moi válida e moi traballadora, pero atende ao que ti lle marcas. É dicir, se ti lle dis, saca este contrato con prioridade absoluta, ela hasta que o ten sacado non fai outra cousa. Se ti lle encargas outros contratos, claro, ela ten que atender a priorización que lle dan os políticos. As vacacións, que lle botes as culpas ás vacacións. Os funcionarios teñen un mes de vacacións e son tan responsables que mitad deles nin siquiera collen o mes enteiro e, se non, un contrato deste estilo podría ir á mesa de Salvador ou dos secretarios e a técnica de contratación collera 15 días ou un mes. É dicir, non lle botes a culpa a outros. É dicir, que hai máis asesores xurídicos nesta materia. O relatorio de datas. Eu, cando queiras, miramos o relatorio. Nós non accedemos ao Gestiona. Nós o que accedemos é a sede electrónica. As datas saqueinas todas das firmas dos informes e do informe do secretario, co cual non sei que datas vos costan a vos no Gestiona. Despois, o secretario, e agora xa me dirixo a él porque pideu intervir, di que houve moitos requerimentos á empresa. Outra vez, como neste expediente ya é reiterado, ya así o manifestamos moitas veces, entón temos que decir que nos ocultaron datos, porque no expediente só hai un requerimento por parte da concejala de Servicios Sociales para que aporte o persoal a subrogar e un para que subsane o que había presentado. E, entonces, non hai reiteradas
Entonces, ou nos ocultan datos, entonces tamén díganolo abertamente, ou senón non se entende. E sí que me fai gracia, e vou saltar, pero como usted pideu intervir, entonces vou yo ler. Usted no seu informe, que saberá o que pon que non recolle as retribucións fixas de cada traballador en cómputo anual nin o prazo de vencimento de cada contrato. Isto firmo a día 27. Mantenno nos seus fundamentos, é dicir, xurídicos, no apartado 7º dos fundamentos, usted fai esta mención. Moi ben. E di que o mismo día que usted firma o informe, que aporta nova documentación nos términos antes indicados, pero non di nin se susanou, nin se está ben susanado, nin nada. Que trae este problema? E hasta onde está aquí a irresponsabilidade vosa? É que hasta vos podedes topar problemas a hora de que a nova empresa, a non ser que xa teñades pactado que queda mismo, a hora de subrogar o persoal, co cual, xurídicamente, este contrato faise augas en varios aspectos. Entonces, non sei que nos queredes aportar, nin que leccións nos queredes dar, porque solo facedes defender en vez de decir que, según vos, estará moi ben feito o contrato, pero ten varias eivas e os plazos e as datas están moi ben publicadas. Gracias. Digo que vou a utilizar os meus 3 minutos e vanme chegar, ou espero que me cheguen. Miren, o resumen do resumen é que estamos atados por varios concursos públicos que vostedes tiñan que haber comenzado vostedes, e que non nos fixeron en tempo e forma. E se nós levamos moito retraso, é dicir, moitos concursos seguiránse atrasando no tempo, como o da auga, porque sabe unha cousa? Porque o da auga que vostedes deixaron non encauzado, resulta que agora dime que non vale para nada o traballo que ustedes fixeron. Entón, cousa que eu non estou de acordo, pero ese é o que me din. Entón, todo eso vai a ter continuidade no tempo. Todos os concursos que ustedes non sacaron en tempo e forma van ter continuidade no tempo. Como mínimo o primeiro ano de vida política nosa nesta restauración. Vale? Como mínimo o primeiro ano, como mínimo. Xa lle digo restauración de poder, ou como queira chamarlle, ou poñalle usted o calificativo, poñalle o calificativo que queira. É distinto, digo, nunha acepción razonablemente distinta. Entón, vai ter continuidade o tempo? Sí, todos os contratos, porque vostedes non deixan... Mire, voulle dicir unha cousa, si quere a final de ano, dígolle, os concursos que tiñan que haber sacado antes de maio é que non iniciaron ni siquiera o expediente. É que moitos deles todavía siguen sin sacar, claro, e seguirán. Pero sabe unha cousa? Eu doume de plazo o primeiro ano para intentar telos o día. E o segundo ano, é dicir, a mitad da legislatura, para ter todo empatenado o día. De concursos, me refiro. O segundo ano, porque antes non se vai dar acabado. Por lo tanto, vostedes non veñan a nós predicarnos que non facemos xestión cando, mire, estuveron 2 anos sin orzamentos. É certo que o sacamos como pudemos, pero sacámolo. E vos non nos sacastes. Por lo tanto, bueno, non sacámolo, cos defeutos que teña, pero sacámolo. E vos non nos sacastes. E podéstelo sacar exactamente igual que a nós. Mire, eu dicirlo ao BNG que dice que só unha cousa, señor Vilariño, dice que utilizamos isto, que o anterior, a oposición que utilizou isto para darlle isto para o goberno anterior. Mire, nestes temas nunca tuvemos diverxencias, e se non, moléstese, nos dábamos caña nos plenos, pero votábamos sempre a favor, e non fixo falta ningún que votara Juan José, nin un lado nin outro, votou o que lle dou na gana. Nestes temas, os que falou Nico connosco, votamos sempre a favor. É certo que aquí no pleno, pois dixémoslle que tiñan o que haber tido hai moito tempo atrás, pero votamos a favor. Por tanto, nós non estuvemos bloqueando nada. Sabe o que imos votar? Sabe o que imos votar? No, pero non lle estou dicindo nada. Digolle o que fixemos nós. Nós votamos a favor. Demos caña, sí, pero votamos a favor. Por lo tanto, por nós non se parou nada. E mire, señor Villarreño, non teño máis que decir. Señor Santalla, home, eu entendo que vostede a máis alba, como son aínda novos nesta materia, pois fagan algunhas afirmacións. Pero, señor Santalla, home, tampouco lle ten que botar tanto morro á vida política, me refiero, como dicir que os servicios nacionales naceron con vostedes. Oiga, aquí no Concello de Lalín, mal que mal, levámolos nós.
e non éramos dos piores concellos. Nalgún momento levamos algún premio por execución de temas sociais. Por lo tanto, mire, fixémonos nós, hasta hai 4 anos que fixeron vostedes, pero este contrato herdarono vostedes de nós, e cando empezaron a ter problemas, e que xurdeu un problema máis ou menos grave, nós estuvemos aí, Nós non estuvemos ao lado da empresa, nin ao lado de ningún contubernio raro, nós estuvemos ao lado do goberno, aínda que lle criticáramos que tiñan o que haber feito antes. Que iso sí foi certo que lle criticamos, pero estuvemos ao lado do goberno, que é o que realmente importa, porque os intereses son os que son. Alba, mire, non é a primeira vez que lle escoito, e simplemente lle digo para si pode corrixilo, e quere corrixilo, que nós non lle temos que dar clases a vostedes porque tardamos hasta agora sin quitar o presuposto. Home, eso non utilice vostede, que vostede non estuvo no goberno, pero o seu grupo si estuvo nun goberno e non nos sacaron durante 2 anos. Por lo tanto, mire, eu non sei se vostede sabe como funciona isto dos presupostos, pero mire, o orzamento do ano que ven hai que aprobar o anterior, É dicir, como vostede pode ter o morro de criticarnos o Partido Popular que aprobamos o presuposto do 19 a finales de 19, cando tiñan que haberlo aprobado vostedes a finales do 18. Home, critiquemos outras cousas, pero é a terceira vez que yo escoito, a terceira vez. Entón, que sepa que a responsabilidade de haber aprobado o presuposto do 19 era de vostedes, non nosa. Nós fixémoslo porque non nos quedou máis remedio, pero era de vostedes. Por tanto, corrixe iso porque é a terceira vez que o di nun pleno. Se quere seguir dicindo, digo, a min dame igual que o diga, vamos, pero polo menos dese conta que o presuposto non o ten que facer o goberno que entra, non ten que facer o goberno que está no momento que está. Por tanto, a responsabilidade era de ustedes, non era nosa. Nós xa bastante tuvemos con facelo como pudemos a trancas e a barrancas, pero fixémolo. A Teresa, eu podo aceptar que faga crítica como nos facíamos. Eso é lexítimo. Ora, na súa intervención hai unha cousa que me molesta especialmente. Que lle digo aquí, lle dice, a non ser que vos teñades pactado ca empresa. Home, eso é chamarnos corruptos, sabes? E nós non somos corruptos. Nós non temos pactado con ninguna empresa. E se a súa obsesión é eso, por que pensa que lle dixemos, e máis, mire, voulle a decir, ande que vostede dice que non val pa nada, mire, nas mesas de contratación, por primeira vez na historia de la LIN, eu vou incorporar a oposición en todas, desde o 1 de xaneiro. Queiran vir ou non, se non queren vir, non veñan. Eu vou dar un representante, obviamente corresponde a compromisos, o compromiso non quere que yo deixe o SOE, o SOE non quere que yo deixe o bloque. Eu vou dar un representante en todas as mesas de contratación. Dice vostede que non val para nada, que o que valen son os pliegos. Home, mire, un pliego normalmente fai nun técnico. Eu non son técnico, son político. É difícil... Concho, pero para iso está, cando o pliego feito por un técnico ven ao pleno ou vai a calquer cousa, os políticos podemos opinar, pero quen elabora un pliego de prescripcións técnicas é un técnico por razóns obvias. Por lo tanto, mire, os políticos deben estar na mesa de contratación. E nós, por primeira vez na historia de la LIN, vamos a incorporar a todas as mesas de contratación a oposición. Se non queren vir, é problema de ustedes. Sabe por qué? Porque, entre outras cousas, eu estou mirando as bases de transparencia. E saben unha das eivas que temos en la LIN cada tema da transparencia? E é que a oposición non está nas mesas de contratación. E eu vou a incorporar, primeiro, porque creo que deben estar. Segundo, porque nunca se fixo e deberá saber feito. Nós e vostedes. Nós antes e vostedes despois. Pero en 4 anos a mí nunca me invitaron a estar nunha mesa de contratación. Nunca. Eu a vostedes invito desde ya. En todas, non nesta. En todas. E se non queren non veñen, quedará a súa silla ali baleira e listo. Eu voulle dar un representante da oposición na mesa de contratación. Entre outras cosas tamén ganaremos, sin dúbida, en transparencia. Ainda que vostede dice que non valen para nada, sí que valen, porque podes opinar. Como non vai valer? Eu creo que valen, pero alá vostedes. Por lo tanto, xa yo digo. Así que, miren, este tema de... Despois, se quere, falamos no seguinte punto, por senón enredamos moito neste. Non hai problema ningún. Pero por alusións... A ver, dígame. Simplemente aclarar, porque este tipo de cuestións molesta, que eu respeto moitísimo o traballo do Departamento de Contratación, pero a min, na alcaldía, en un momento dado, a técnica de contratación dime hai que paralizar todo e darlle prioridade ao DUSI, que é o primeiro que ten que sair. Unha técnica de contratación que por cuestións persoais estivo a parte de baixa ano e pico.
E técnicos de contratación que vostede, legítimamente, faltaría máis, tamén elevou a terceira planta desta casa, deixando coxos, cando menos, os servizos de contratación. Por lo tanto, eu o que lle pido é que deste atasco que é evidente que hai en contratación, que tamén había con nós, que se conte a verdade. Porque senón estamos falseando a realidade. Mire, E digo yo con todo respeto. Eu a compromiso reprocholle esas dúas cousas. A primeira, que Teresa dixera, salvo que vostedes teñan pactado ca empresa. Nós non temos pactado ca empresa. Para nada. Para nada. A ver, sí, pero é un suposto de mal gusto, porque sabe que, ademais, eu creo que sabe que non é certo. E nós non temos ninguna empresa, o gallá veña a mellor empresa do mundo mundial para facerse con este servicio, porque é un servicio delicado e sensible. Por lo tanto, nós aí queremos o mellor. E mire, nós aí non lle temos nin amigos nin inimigos. E vai ser o que gane, punto. E se vostedes quere estar na mesa de contratación, que a invito desde xa, a vostede ou a calquera que queira estar, verán que o noso único obxectivo é única e exclusivamente que gane o mellor, e termino dicindo que en iso imos ganar, en transparencia tamén, e termino dicindo que algo que dixeron os tres grupos, e é pa cuando? Non o sei. Mire, isto ahora vai ser o antes que poidamos. Non se preocupe, ahora están feitas as bases, pero sabe vostede que a maioría destes servicios nos concellos, as xudicacións deste tipo están recurridas, porque as empresas que se presentan para iso teñen especial avidez en recurrir pliegos, etcétera, etcétera. Motivo polo que nos botou tanto tempo facer o noso, vale? Motivo por eso. Entón, ímolo facer o antes posible, pero ten que ir a Europa, iso significa que en vez de un mes son 2, significa que pode haber recursos, etcétera, etcétera, e significa que vamos a xudicar canto antes poidamos. É dicir, vamos lle dar aquí unha data, non porque non o sabemos, que quere que lle mintamos, non o sabemos. Non sabemos que hoxe aprobas isto. Ahora publicas e empeza todo o proceso. A partir de aí, o que pase non depende de nós. Eu que lle digo é, pola parte nosa, vamos ir aos plazos mínimos. Dentro do legal, claro. É dicir, cando se presentan, temos que ter unha empresa que analice a documentación que presentan, tal, e que se fagan os informes. Eses informes se poden facer unha semana, non se farán 15 días, pero ao mellor non dar feito nin 15 días. É dicir, e nós sin informes, obviamente, non vamos a adjudicar un servicio, que sabemos que vai caer xa na inanición. Entón, a ver, este é un tema complexo, moi complexo, moi complexo. E quen sabía do goberno especialista na materia, entre comillas, era Nicolás. Por lo tanto, el sabe, eu teño falado con el neste aspecto, e sabe que é un tema complexo e é un tema delicado. Por lo tanto, cando imos sacar? Non o sabemos. Nós agora fixemos o pistoletazo de saída. Entón, agora vamos levar os plazos. O que si é certo é que se nós podemos axudicalo nun plazo, non vamos tardar un día máis, nin 2, nin 3. Pero cando? Cando? Porque depende do que ocurra aí. Nos agora sacámoslo o pliego, alguén non lo recurre, e temos que facer técnicamente o que proceda, e políticamente tamén. E todo eso non depende de nós. Nós fixemos un pliego o mellor posible e intentamos por todos os medios evitar eivas que tiñan outros pliegos que foron recurridos noutros concellos, precisamente para curarse en saúde. Ese é todo o que hai. Ben, vamos a votalo. Por alusións, eu quero, deixasme 2 segundos. Non, porque, aparte, como dixeches que vos estaba chamando corruptos, en ningún momento... Non dixen iso. Non, dixéchelo tal cual, e puxeches o meu nome. Iso salvo que teñades amañado. Iso non se lle debe dicir ao contrario, porque salvo que teñades amañado, estás chamando eso. 2 segundos, e isto por alusións. Dixenllo cando me refería ao informe do secretario e por un motivo concreto, é dicir, que no mismo informe é incoherente e estábame dirigindo ao secretario, que podía hasta dar problemas á hora da subrogación de persoal. E iso vai ser outro, e é algo que están recurrindo tamén moitísimas empresas, está dilatando os procesos. Díxeno nese contexto. Entonces non queira derivar o que é as miñas palabras para centrar o pleno nesa manifestación que eu non fixen. Vale, de acordo, Teresa, vamos a votalo. Perdón, só unha cousa. Vostede lembra cando a mí se me acusaba de beneficiar a Acciona e había aquí un sinvergüenza que pedía informes e vostedes votaban a favor deses informes? Xa ten aberto o xuizo oral no xulgado por ese tipo de cuestión. Señor Cuña, eu non lle teño culpa e vostedes votaban a favor deses informes como se eu
tivese algo que ver en eso. Señor, Ahora ten aberto señor Cuña, non ten nada que ver con este asunto, ese asunto. Home, pero vamos a ver, salvo que vostedes teñan pactado ca empresa. A ver, salvo que vostedes refírase ao secretario. A ver, Teresa saberase defender ela, digo eu, non? Eu aseguro que é unha muller moi competente, e dou fe. É unha muller moi competente e dou fe. Por lo tanto, se tuvo unha metedura de gamba, pois eu acepto que me diga que non nos chamou corruptos. Perfecto. Xa está. Non hai ningún problema. Pero o secretario dixo, salvo que teñan amañados. Se teñan non se referirá ao secretario. Referirás a nós, digo eu. Digo eu. Quen lle dice? Ben, vamos a votalo. Aquí hai que votar urxencia primeiro ou non fai falta? Ben, vamos a votar o pliego. Votos a proposta. Votamos a proposta. E que lle quede claro, dona Teresa, de que está vostede convidada a estar na mesa de contratación. E se está na mesa de contratación, vostede ou quen dicida o seu grupo, e se está na mesa de contratación, verá vostede o que é transparencia nese asunto. Eu que quero é o mellor, como comprenderá, como quererían vostedes, o mellor para o servicio e que funcione ben. Punto pelota. A min dame igual Xanca Pericán. O que pasa é que se Xan cumple mal, eu prefiero que sexa Pericán. Que ocorre? Que non se sabe quen vai ser, porque non o podemos saber ninguén, nin siquiera quen se vai presentar. E, sobre todo, os recursos que previsiblemente pode haber. Bueno, pois entón, se teñen experiencia, non debían dicir o que din. Vamos alá. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Oposición? A favor? O Goberno? Ben, eu recordo que nós votábamos a favor desto, Sí. Román, tens que ter o que che pasa a información, ten que documentarse un pouco máis, Porque eu entendo que ti non tens por que tela porque non estabas aquí, pero dos que estades aquí, eu creo que hai unha concelleira que estaba aquí, podeche pasar a información. Outra cousa é que non lla pides, ou que sea, pero se che pasa a información, non ti vin en moitos plenos hasta que déchelo paso á política, Vinte máis ben en poucos. Imos co punto seguinte. O punto seguinte o punto 4 e último solicitude de comparecencia a petición propia do señor alcalde para dar explicacións sobre xestión e negociacións realizadas con tema especial de importancia. Ben, traigo aquí esta comparecencia miña para comparecer no pleno ordinario, antes de que acabe o ano, no pleno ordinario deste Concello, por unha razón. Hai certas negociacións que estamos levando a cabo desde o Goberno, especialmente desde a alcaldía, que obviamente pois non teñen, algunhas poden ter máis trascendencia que outras, pero o que ocorre é que cando algunha información, despois de levar traballando bastante tempo nela, se dá a coñecer, parece como se fora algo oscurantista, parece como se fora algo que nós nos sacamos da manga e que de repente xenerase un escándalo tremendo porque algo no que levas traballando meses sale a luz nun momento determinado. Claro que ten que salir a luz nun momento determinado, porque senón, pois, non se sacaría. Iso significa que, por parte da oposición, aproveitan polo que vexo para acusarnos de xusto o contrario do que facemos. Eu non estou disposto a eso, por lo tanto, eu brindo a vostedes, si queren, a posibilidade de que me pregunten sobre eses temas que eu vou a falar, e respostarlle. Si queren. Si non queren, agora, tranquilo, estou intervindo e teño 8 minutos. Eses temas que eu vou poñer encima da mesa, eu doulles a oportunidade de que me pregunten. Entón, eu, pois, respondo, e aseguro-lle que lle respondo. Independentemente de que traeremos un regulamento, como digo, por enésima vez, o antes que poidamos, e que non poño fechas, para poder que sexan máis breves. Entón, eu pido comparecer para explicar certos aspectos de certas negociacións
que creo que é bo que a sepa o pleno. Se vostedes queren que eu as dea, dounas no pleno, se non queren que non as den, non as dou no pleno. Esta comparecencia é a petición propia se vostedes queren, porque se vostedes non queren, non as dou no pleno. Simplemente o que fago é convocar unha roda de prensa, digo o mesmo, en vez de preguntarme ustedes, pregúntame os periodistas. Esquixa, eu non lle quero quitar ese, digamos, eso ao pleno. Por outra parte, cada vez que hai unha comparecencia a petición propia sempre pode dar lugar a que se especule que por que quererá compacer este, que pasou, que haberá, que non haberá. Mire, eu cheguei aquí despois dun longo percorrido por o mundo político e de haber estado en moitas salsas e haber estado en moitos sitios, case sempre relacionados co mundo local, e se algo non vou facer a miña idade é o que ás veces se me intentou facer a min. Por lo tanto, eu non vou a facer ningunha casa de bruxas de ningún tema que aparezca. Que apareceron aquí cousas que deficiencias de xestión, tamén apareceron das nosas. E eu iso non vou sacar a colación, salvo que vostedes me queiran meter o dedo no ollo cun tema que aínda por riba de arreglalo, e ao mellor ser unha eiva de ustedes, entón sí que lles vou dar caña nese aspecto, pero solamente nese aspecto. Senón eu non lle vou dar, eu non vou facer ninguna caza de bruxas, non vou facer ningún expediente que aparezca aquí un marrón. Se hai un marrón concreto, eu falarei ca persoa do marrón para intentar arreglalo. Punto pelota. Ese é o que me, despois de tantos anos, a miña larga dilatada experiencia política me di. E como estou de volta de moitas cousas, pois non se preocupen que eu non lles vou meter o dedo no ollo a vostedes, salvo que vostedes mo queiran meter a min. Entón, como é legítimo, defendereime. Mire, eu quero falar de temas que algúns deles, lóxicamente, teñen aristas. Teñen aristas e poden xenerar algún tipo de problema. E que a min gustaríame arranxalo da maneira máis factível posible para os intereses dos veciños de Lalín. Nin siquiera lles vou a pedir que no chegado o momento nos voten a favor. Non. Fagan o que vostedes estimen oportuno. Simplemente dicirlles que estou traballando no tema porque nalgún tema, se se enteran, van pensar que estou traballando por algún outro fin, que é xusto o contrario. Temos que fazer unha nova captación de augas para Lalín. Eu fixe unha xestión que a Xunta está traballando a Xunta neso. Xa está traballando. Xa contratou unha empresa. Lóxicamente, iso ten pros e contras. Facer unha nova captación. Do punto de vista medioambiental, etc. Ten pros e contras. Sin duda. Quitarlle auga a un río. Auga que fai falta bastante auga. Porque o río Asneiro, por desgracia, non é o máis saludable que temos no Deza. Case é o menos. E é onde chupamos nosa auga. Toda. E, sin embargo, outros que están mellores desde o punto de vista de salubridade da auga, como é o Deza e o Arnego, que ainda que non son limítrofes con Nosco e con outros concellos, pois, obviamente, desde o punto de vista medioambiental, ten algún que outro problemiña, pero hai que poñer na balanza o mal que me sabe polo ben que me fai. E, lóxicamente, hai que mirar de buscar un equilibrio, nin fastidiar ningún problema, non ter ningún problema medioambiental, nin ter ningún problema e tamén garantir que a xente de Lalín teña auga de máis calidade posible. A min, eu admiro, por exemplo, cando estaba en Madrid, que ali a mí non se me ocurría nunca nun hotel comprar unha botella de auga do minibar, porque eu vivía de Grufo directamente, porque o canal de Isabel II ten unha auga caralluda. E que a auga do Isabel II en Madrid capital, con tantos millóns de habitantes, valga para beber directamente do grifo, e que a nosa, pois, hai que na bebe, pero é bastante dificultosa, pois a verdade é que é unha IVA que temos aquí e que temos que intentar arranxar. Quero falar deso, o que está facendo a Xunta neso, por petición miña, para que cando se termine o estudio, que se terminará dentro de pouco, pois poder despois analizalo. Quero falar deso. Quero falar do anillamento de Lalín de Fenosa. Eu tuve reunións con Fenosa, quero dicilas con luz e taquígrafos, sobre o que quero facer con eso yo, que está estudiando Fenosa neste momento a petición nosa. Quero falar do tema de Raxo, para que seja posible nos implante en votos.
tamén quero dicir as negociacións nese aspecto. Non negociacións ca empresa, senón o que se pode facer é que poderemos ter suerte. Ou non, iso nunca se sabe, sobre todo cando está en maus da xustiza. Está en maus da xustiza, pois xa veremos. Quero falar dun cuarto tema que é o tema do medio ambiente. Hai que implantar un quinto contenedor, que é de orgánicos. É impresentable, e nós non fixemos todo o que había que facer, e vostedes tampouco, os catalanos que estuveron, con respecto a mandar tantas toneladas de basura a Sogama. É unha auténtica barbaridade que o lixo orgánico este indo para Sogama pagando por tonelada o que estamos pagando. Lóxicamente, iso significa un cambio de concepto en algunhas cousas importante. Por lo tanto, xa lles anticipo que no ano que ven vamos a ter unha loita potente con este tema. Encima, saben que aquí a recollida de lixo e todo o que ten que ver co lixo xenera un déficit importantísimo que habría que intentar palialo na medida das posibilidades para que non dea tanto déficit. E, por lo tanto, son temas, eu podo dicir que estou traballando con xente de Diputación e con xente de Sogama, a douro brazos, para ver que é o que podemos coller e como podemos facelo para intentar, pois, agora que hai que implantar o quinto contenedor de orgánico, que ainda que non vai ser para todos, vai estar con unha chave, por lo tanto vai ser só para os que teñen chave, para que polo menos garantizar que non van impropios, senón é facer un pan como unhas hostias e non arreglamos ningún problema, senón que ao final ainda creamos outro máis engadido. Entón quero falar do tema do quinto contenedor, que hai que implantalo no ano que ven, ten que estar implantado, creo, César, antes do 31 de decembro do ano que ven, non? Entón temos que implantalo, iso xenera cambios que a empresa que temos contratado o servicio xenera poñer un quinto contenedor, xenera a quen lle damos ou non lle damos a chave, porque se vai con chave, e xenera que, ao mellor, hai que falar de unha planta de compost ou de chegar a un acordo coa Diputación ou chegar a un acordo con Sogama, que tamén vai facer 4 plantas de compostaxe, porque mandar as toneladas que mandamos de Lalín e despois outra cousa, hai que facer unhas campañas bestiales de concienciación e intentar atornillar. É dicir, eu asústome, eu non sei se o señor Cuiña vai moito por Figueira ou non, pero aquel contenedor que hai para a súa casa e para a miña está sempre cheo de plásticos de silo. Bueno, non, pero digo que está cheo de plásticos de silo. Hai que... César mandeino ali mirar o tema, entón, que ocorre? Oye, a xente non... Unha vez que recollemos todo, que recollemos gratuitamente, o que non pode fazer é que cada un que lle faga o que lle dé a gana. Porque ao final son toneladas que van e que pagamos todos os lalinenses, porque dá un déficit tremendo. Entón quero falar dese tema medioambiental e por último quero falar dun quinto tema importante para nós, que é, non sei se o saben vostedes, pero hai uns fondos europeos que os administra o Ministerio en colaboración ca Xunta de Galicia, pero quen paga é o Ministerio, pero é de fondos europeos, para o tema da telefonía rural. Aquí en Lalín, neste momento, non o que eu quixera, pero estás instalando fibra óptica no rural. E eu que quedei sorprendido é que, ahora mesmo, en Lalín Casco, que temos R, que hai fibra óptica, vamos a intentar que ocurra o mesmo que na Estrada. Na Estrada melloraron a entrada, a fibra óptica está posta como na Estrada pola... Nós fomos os primeiros en poñela. Os primeiros dos concellos, despois das capitales de provincia, o primeiro foi o Barco de Valdeorras, porque era dali Honorato López Isla, era da súa terra, e, polo tanto, digamos que era un dos donos de R, Fenosa, e, polo tanto, pixose no Barco de Valdeorras, e o segundo concello, que non capital de provincia, ou sea, non cidade, que se fixo a fibra óptica foi en Lalín. Bueno, pois quedamos algo atrás no sentido de que hai que fazer as conexións hasta as vivendas para poder ter, ahora mesmo aquí podes contratar 200 megas, cando na Estrada, por exemplo, xa se van poder contratar 500. Ben, pois no rural, en teoría, o problema é que non vai o espectro, non vai dar para todo, pero que sepan que estou traballando neso todo o que podo. Tampouco podo traballar gran cousa, pero quero yo dicir para que non me digan, non me metan o dedo no ollo o día de mañán. Si ahora mesmo están poñendo pola carretera das Cruces, vai chegar hasta pasar Vermés, non vai chegar ao final, a min gustaríame que chegara como mínimo a Goleta, porque...
Entón, que sepan que algo que parecía insólito, gracias a fondos europeos, tamén hai que decilo, no rural vamos poder ter fibra óptica e vamos poder contratar, e outro día parei, pero vamos poder contratar, non ao mesmo precio de R, hasta 600 megas, é dicir, que pode darse a coyuntura de que un veciño da miña aldea, do Souto, pode contratar dentro dun mes 600 megas, e en la LIN se poden contratar solo 200. A iso é que parece un esperpento que lóxicamente se regulará, pero iso está facendo Telefónica, está facendo Movistar, con fondos que lle dá o Ministerio Europeos. E o que vamos a intentar é que chegue aos máximos veciños posibles do rural. Que ocorre? Estánse facendo unhas líneas troncales e desde ali capilarizará por distintos pueblos e ao mellor un pueblo que ten 2 habitantes pero que está, imaginadevos, no Toxo hai unha casa, pero pasa por ali fibra óptica. Entón, a casa do Toxo vai poder ter fibra óptica a 600, e podo contratar, se quixera, que non lle fan falta nin de coña, pero se quixera, sí, van poder contratar 600 megas, e sin embargo, ao mellor unha población máis grande, que está máis aillada, vai tardar máis en chegar a fibra óptica, porque agora hai unha subvención limitada. Esa subvención está dando para o que dá. Pero, bueno, polo menos é unha boa señal que eu nunca pensei, estábamos falando que a solución por rural iba a ser o 5G. Pois, bueno, vamos poder ter fibra óptica no rural nas mesmas condicións, ou mellores que no casco urbano. Eso non significa para todo o rural. Para todo o rural é imposible. De momento. Eu espero que siga habendo fondos europeos e se poida facer para todo o rural. Porque hoxe é un servicio casi tan necesario, se quere fixar población no rural, hoxe necesitas ter internet de alta velocidade como no casco urbano. Mentre non teñamos eses servicios, hoxe unha explotación de gando necesita ter un bo servicio de internet, ou se ter rapaces novos na casa necesitas ter unha velocidade. Eu, por exemplo, vexo na miña en Filgueira que teño un aparatiño desa telefónica que con que nos metemos 2 non anda nada. En teoría tes 10 megas, pero por non ter nin 2. E de subida tes 2 megas e por non ter nin 60K. Quero dicir que arreglar ese é un problema, é algo de tremenda importancia desde o meu punto de vista e polo que estou loitando e polo que vou a loitar. Que ocorre? Que eso non depende para nada. O Concello de Lalín aí pode dar tabaco. Simplemente o que pode andar detrás do tema é contarvos un pouquiño o que podemos facer para que polo menos se metan as carreteras radiales todas onde van, que se meta cara a Vermés, o sea, cara a Goleta, que ali é unha putada que para en Vermés porque a idea é inicial, pero non está nada pechado. Pero a idea, se o levan a Goleta, xa temos, porque desde ali despois pode continuar para Cercio. E desde ali termina o noso término municipal. Incluso poden levar para Oirós. Falta ali un pouquiño. E despois, claro, isto as empresas fano con fondos europeos, pero tampouco queren explicar demasiado, porque fan onde lles convén. Que ocorre? O que ten de bo é que teñen que gastar eses cartos obligatoriamente en internet no rural. E xa que o poñen, están poñendo a fibra, e eu, como non o creía, parei ali, estaban ali onde se aparta para o Souto, estaba un señor ali cun cacharro electrónico ali empatando a fibra e tal, e parei, e fui un especular ali un pouco, e xe, oye, é certo que esta fibra pode dar 600 megas nunha casa do rural? E dice, por suposto, como mínimo, e se se quere incluso máis, pero esta época vai dotada. Fan unha chirma, cada chirma saca despois 14 ramallos. Eu quero explicarvos eses 5 temas nos que estou traballando e que non parezca nin que non fixen nada, nin que o dei feito, porque neste tema, por exemplo, eu que quero é que chegue o antes posible ás poblacións máis grandes de Lalín, pero non vou decidirlo eu, nin o vai decidir o pleno de Lalín, Outra cousa é que fagamos a presión necesaria ali onde se decide. Entón, temos nova catación de auga de Lalín, que é complicada desde o punto de vista medioambiental, porque lle quitamos auga a un río. O tema de Fenosa, para anillar a subestación, e facer a subestación nova, que a nosa decimonónica tiña que estar feita desde hai moito tempo. O tema de Raxo, o tema do 5º contenedor de lixo e o tema da fibra óptica no rural. Son os 5 temas que teño que vos quero comentar, se ustedes saben. E se non, pois non o farei. Turno para o bloque. A ver. Nos como...
Nós como procedimento non estamos en contra de que un alcalde compareza, pero claro, que comparezca cando oposición, cando el queira faltaría máis, pero tamén cando oposición lle pida, non? Cousa que non está acontecendo, que desde logo as comparecencias se produzan como se fixeron sempre, en pé de igualdades e para que sexan efectivas e non o que aconteceu no último pleno, non? Ben, nos lle dicimos unha cousa abertamente. Aquí hai temas, por exemplo, de Raxo, no que o BNG leva unha moción nese pleno cunha proposta concreta, polo tanto... É que eu iba a facer unha transaccional, se usted quedara, iba a facer unha transaccional. Eu, se vai na línea de que non veña Raxo, nos vai ter unha... Eu iba a propoñer, se outro día vamos no pleno, eu iba a poñer unha transaccional a esa moción. Pois, quixera aceptala, pero obviamente non tuve unha oportunidade. Eu xa lle digo que se vai na línea... Precisamente para non evitar, para non ter problemas, para intentar evitalo. Ben, eu se vai na línea de que Raxo non se instale ou calquera outra empresa contaminante, lle vamos a aceptar o que sexa con ese fin, que para iso presentamos a moción cunha proposta concreta e aberta ao mesmo tempo, se vedes a moción, non? Para que podamos consensuar. Depois vexo temas que non son de competencia municipal. Eu, de verdade, digo, nós, se aquí se acepta e o falamos as comparecencias, nós encantados de escoitarlle as cousas que vostede nos queira dicir. Agora, se a dinámica de vostedes é que non van comparecer nunca neste pleno a petición da oposición e se vai manter, que claro, xa o segundo punto creo que xa non se vai volver dar, non? O do outro día eu creo que xa non se vai volver dar porque penso, e vostedes decidirán se me equivoco ou non, que van volver a aceptar comparecencias, non? Por lo tanto, eu, se nesas condicións, encantado de que vostede compareza e escoitamos as... que iba a ter 10 minutos para estas 5 cousas. Necesito un pouco máis. Claro, entón necesitaría como é de sentido común. Pero permítame unha cousa, pero para eso están os pactos, é dicir, para eso está a xunta de portavoces para dicir, neste punto ampliamos o tempo ou non. A min tamén me chegan os 8 minutos. Collo a palabra e o do outro día, efectivamente, non teria que vir así. Señor Velariño, non se preocupe que tamén me chegan os 8 minutos. Eu que non quero... É imposible que vostede de explicacións. A ver, xa con un tema consumo os 8 minutos, non me diga os 5. Home, a ver, non veña... E é lógico, ademais... Moitos temas é que sepan que nós non temos competencia, por exemplo. Mire o que falou agora, non sei o que falou, pero só na exposición non lle digo contando o rollo. Bueno, quero dicir, non lle achaco, digo, é lógico que o consuma entón. É o que lle digo, nós encantados de escoitalo, de que haxa normalidade neste pleno, agora ben, si non nos vai a aceptar comparecencias, nos vamos a máis pedir unha polo tema das rúas, como anunciei, do Concelleiro de Obras e de vostede, dun dos dous, ou dos dous, se non la aceptan, non si, agora o que nós non vamos facer é escoitarlle a vostedes comparecencias cando nós non las negan, non? É de lógica. Moi ben, moitas gracias. Pero eu xa lle digo que como queiran vostedes, É dicir, eu comparecerei cando estimo oportuno, non só cando me pidan vostedes. Cando me piden vostedes, se o estimo oportuno comparezco, e se non, non. Eso é legítimo, eso perfectamente pasa en todos os gobernos, digo eu. A ver, o normal sería, a ver, nós comparecíamos sempre. Segundo, eu tamén digo que aquí a oposición non... Pero non me xogue con trampa. Vostedes compareceron... Antes de que Vostedes compareceron sempre, porque cando pedíamos unha comparecencia perdían a votación. No, pero antes tamén, que era un acordo de... A ver, espera. Era un... Bueno, sí... Nosa cuestión é que era un acordo de goberno de comparecer sempre, non? Entón, a noso do outro día foi un desmadre total, entón eu non digo que vostedes, por sistema, eu ese acordo non lle vou pedir, tiñan que aceptar todas as comparecencias. Eu aí tamén... A ver, vamos a ver, pero se seamos serios, eu voulle falar de temas nos que estou negociando e que non quero que se enteren por detrás, punto. Esa é unha comparecencia que creo que é legítima. Ahora, que vostedes me pidan a min a comparecencia, por exemplo, que viña no outro pleno, de que comparezca eu por ambulancia medicalizada, eu que poder teño eu da ambulancia medicalizada?
No, pero Claro, é que vostedes, é que pasado mañán vanme pedir que comparezca. Eu por temas que teñan que ver co Concello de Lalín, garantízolle que comparezco, pero que teñan que ver co Concello de Lalín directamente, que sean competencia nosa. Ahora, se é unha competencia, denegaron xa nestes 6 meses varias comparecencias, hombre, temas claro, porque directos vostedes de están Lalín. as pedindo constantemente, teñen que pedir comparecencias por cousas que nós sentimos que se debe comparecer. Claro, pero non comparecer para lucirse, que é o que usted vai Bueno, facer. non vamos a debatir ahora eso. Claro. Non se preocupe. Señor portavoz do PSOE, ten a palabra. Por moitas gracias. Bueno, oye, un pouco na línea tamén que seguramente, vamos a decir, todo o grupo da oposición. Por suposto, faltaría máis que non aceptar a comparecencia do señor alcalde, pero o que si está claro é que cando nós tamén pidamos algún tipo de comparecencias, que vai ser unha cousa normal, é dicir, tamén que co grupo do goberno, sobre todo o concelleiro, o portavozo que lle corresponda, que o faga do mesmo xeito. Mire, as cousas que vostede cita e que nós, lóxicamente, consideramos interesantes, podíamos dicir que vostede mesmo non las sacou da nosa boca, como se dice ás veces en algún refrán. É dicir, nós hai cousas destas que compartimos, clarísimamente. Escapas en modo Fenosa, temos que falalo. O de Rapsol, seguramente chegaremos a un acordo sin maiores problemas. O tema medioambiental, non cabe dúda, é dicir, ese tema temos que avanzar, é porque non vamos a estar todos na mesma posición, por lo menos de principio, logo despois, nas formas, ao mellor é onde podemos ter as diferencias, pero nos principios, nos tempos que corren, temos que facer un esforzo todos. En a captación de aguas, totalmente de acordo que en Lalín é unha necesidade. Unha necesidade, ter máis e mellor agua. E penso que, incluso non recordaron moi ben, pero sei que Nicolás algún tema destes me comentou, porque creo que me facía alusión de que había algún estudio, ou pedir algún estudio ou algo así. Pero, sin meternos en temas agora de profundidade, que iso xa o faremos cando chegue o momento, pero no tema de captación de agua, lóxicamente, nós tamén é un tema que vai máis alá. Incluso temos algunhas cousas que non sei se traeremos a pleno ou non, pero sí que nos interesa moitísimo o tema este. E despois, nos fondos europeos, para a telefonía rural, é un tema que ven ben, é un tema, ademais, que, como vostede sabe, eu procedo do rural, do cual me sinto profundamente orgulloso, e estamos tamén no tempo de mirar por esas cousas. E digo estamos no tempo porque Europa é moi proclive en estes momentos a toda a cuestión de servicios, sobre todo no rural, e o goberno de España, al menos o goberno en funcións actual, é moi proclive tamén en todo o que se refiere a España profunda, a Galicia profunda, as zonas despoboadas, etc. Pero é verdade que se queremos que no rural, se é verdade que no rural queremos que haxa empresas, que haxa servicios, que de feito as hai, usted mencionaba empresas gandeiras, efectivamente, son empresas que hoxe facturan de forma importante, cooperativas, e eu aquí non quero citar o caso da miña, pero temos un déficit tremendo en canto a velocidade de internet, e somos hoxe unha empresa que factura, unha cooperativa que factura 22 ou 23 millóns de euros, e lóxicamente por necesitamos... Tranquilo, que está Cercio nas miñas oracións, tranquilo. Bueno, pois eso... É Vilatuxe, tranquilo. Somos moi crentes, non somos moi crentes. Pero non é fácil, na primeira fase vai o radial pola carretera, na máis, Pois estupendo. É dicir, que todas estas cousas que vostede dixo, nos coinciden algunhas delas, moitas delas, como lle dixen, e, esperamos tamén ter a posibilidade de poder facer algunha aportación, seguramente, con unha medida adicional. Teremos que velo no grupo, teremos que velo, coa nosa xente, e, se é posible, meter algún adicional, pero coa excepción de Fenosa, que non sei, non sabemos moi ben o tema este,
pero no resto, pois sí que podemos traballar e colaborar en términos positivos como facemos sempre os socialistas. Moitas gracias. Turno para compromiso. Ben, primeiro, agradecer a todos e a todas o ton deste pleno. Eu creo que este é o camiño dende a discrepancia política, pero o que pasou outro día no último pleno nos que a oposición tivo que abandonar o pleno foi, cando menos para min, fondamente desagradable. Fondamente desagradable. Eu entendo, porque fomos goberno, que seguramente o día máis tedioso, o día que menos lle apetece a un goberno sempre de todo o mes é o día do pleno, non? Porque ven aquí a que a oposición lle diga cousas que seguramente non quere escoitar. Pero un día ao mes, ou dous, se se fan plenos extraordinarios, eu quero lle pedir ao actual goberno que teña un tanto de flexibilidade e que respete os dereitos da oposición, xa que só nos temos que ver unha vez ao mes, en diferentes cuestións. O que aconteceu outro día, eu rogaría que non volvese a pasar, que non xoguemos con cartas e fichas marcadas a partida, e que insisto que unha vez nada máis o mes. E eu creo que non ten que volver a pasar porque foi un espectáculo absolutamente deleznable. Eu non vou entrar en que se é culpa do goberno, da oposición, eu creo que para os veciños e veciñas de Lalín non é acaído que nós, os seus representantes públicos, fagamos este tipo de cuestións. E tamén decirlle ao rexidor que nós sempre votaremos a favor de calquer tipo de comparecencia e o que pedimos é o mesmo trato, señores e señor Crespo, o mesmo trato, é dicir, nós non buscamos comparecencias por ridiculismo ou por temas que vostedes consideren menores, e insisto, é unha vez ao mes. Se tivésemos que vir cada 2 ou 3, eu podía entender que non aceptasen comparecencias, pero é unha vez ao mes. Non é unha búsqueda de rédito político, sino simplemente que se dé ao pleno, que é o que representa a vontade democrática dos veciños e veciñas de Lalín, explicacións sobre cuestións concretas. Entón, eu creo que tiña que haber un acordo de xunta de portavoces, a non ser que sexa un tema estilo Juan José Cruz, excesivamente ridículo, de aceptar comparecencias por sistema. Creo que deberíamos chegar a este acordo, punto 1. Tamén lle quería pedir que si dentro da súa comparecencia, que eu xa lle anuncio que imos votar a favor pedíndolle esa flexibilidade de vostede tamén cara a oposición, se pode ampliar o tema nunca mellor dito, da ampliación do polígono. Porque eu sí me gustaría formular unha serie de preguntas a ese respecto, porque é un tema que tamén me preocupa especialmente, e estou convencido que vostede estará máis que disposta a dar tamén as explicacións. Eu era por non engadirlle máis, senón eu xuntei 10 temas, hai 10 temas dos que tiña que falar. Collín os 5 que me pareceu que debía ter información, pero se ustedes queren que cambie algún, tampouco cambie algún. Digo, o que quero decir que eu creo que para Lalín sí é un tema, bueno, son todos temas importantes, non vou negar, pero hai un tema que é vital, que é a ampliación do polígono. Pero o polígono vai todo por cauce normal, quero dicir, vai ben, me refiro. Bueno, non hai eu teño outra opinión. Todo o mundo saben que Sí, pero digo, eu teño outra opinión sobre determinado tipo de cousas. E entón o que preciso, aínda que ao mellor xa teño, pero bueno, o que preciso. O movimento demostras andando, non hai. Claro, digo que aínda que eu teño información, o que preciso é que vostede a expoña aquí na medida do posible se así o acepta, nada máis. Moi ben. Algúnha intervención máis? Ben, pois eu digolle que efectivamente o do outro día non debía ocurrir porque aquí é un político, aínda que non lle guste o que oi, un acto de cobardía política é levantarse. Mire, nós cando estuvemos na oposición, houve moitos momentos onde nos quixemos levantar. Entón, un día, levantámonos, e o seguinte, eu falei co equipo e dixo, mira, nós, inda que caigan chuzos de punta do pleno, non nos levantamos. Salvo que sea unha ofensa persoal. Se é unha ofensa persoal, pois sí. Pero aínda que digan o que digan, non nos imos levantar. E mire que non tuvemos nos motivos para levantarnos, E levantámonos unha vez nun punto. Saímos fora e volvemos. Unha vez nun punto. E acordades vos do que nos acusabades a nós. Acordades, se non vos acordades, podo refrescar a memoria. Sí. Sí, pois... Non aplicamos o ROF, aplicamos o regulamento. Non.
en absoluto. Mire, vostedes nos... Mire, vostede, eu refírome políticamente, obviamente, pero o que lle digo é que, por a nosa parte, vamos a ser coherentes e consecuentes co que predicamos. Por tanto, se por a vosa parte é recíproco, pois tamén teredes pola nosa parte o mesmo trato. E se non teredes tamén o mesmo que nos dedes a nós. Así de sinxelo. Por tanto, eu, por exemplo, nas mocións que tiñan vostedes, eu contaba, en moitas delas, contaba actuar dunha maneira que, obviamente, ao levantarse vós, cambiou totalmente o panorama. E a culpa foi vosa, porque eu creo que un político non se debe levantar dun pleno por moito que lle cabre, salvo que sea unha ofensa persoal. Se eu me estou metendo con vostede a nivel persoal, eu estou machacando a nivel persoal, é normal que vostede se levante porque non lle dé a palabra ou que sea. Pero... Sí. Tiña que marchar, sí. Eu que lle digo é que normalmente o trato suele ser recíproco. Entón, onde as dan, as toman. E onde as toman, as dan. Se vostedes o que me din é que aceptamos a tua comparecencia, pero vas comparecer cando nos queiramos, xa che digo que non. Eu non engaño a ninguén. Xa che digo que non. Nos vamos comparecer cando estimemos que debemos comparecer. E a petición propia tamén. Ahora ben, a petición propia, se eu pido comparecer e vostedes non queren, eu non comparezco tamén, Tamén yo de seguro, Eu tampouco comparezco. É dicir, imagínense que eu fago esta petición a petición propia. E a vostedes dicen, estimamos que non debes comparecer. Non comparezco. Sí, claro, pero... No. Mire... Mire, eso non é así. Eso non é así. Eu xa lle digo, eu vou a comparecer a petición propia, cando pide, sempre e cando vostedes queiran que comparezca, como é o caso, e vou comparecer a petición de vostedes cando nós estimemos que debemos comparecer. Así de sencillo. Así de sencillo. Pero eu, por exemplo, se vostedes non quixeran que comparecera, que era unha posibilidade, eu o que facía era dar unha roda de prensa e explicar o mesmo. Nós temos claro, non, só unha cousiña. Nós temos claro que vostede como lobo, enténdame ben, por favor, que non lle quero faltar, todo o contrario, como lobo disfrazado de cordeiro, o que quere meternos un mitin político no pleno de peche do ano. Pareceme ben, eu faría o mesmo seguramente tamén. Pero dicirlle eso, como dixo vostede tamén nesta silla, non sei se foi esta ou foi a do lado, parvos non somos. E eu nunca lle vou negar a ninguén que queira comparecer esa posibilidade. Por min, comparezca as veces que faga falta, pero utilicemos a mesma baraxa para a partida para todos e todas. Mire, a baraxa está feita e rexida por unha lei. Por lo tanto, é cuestión de utilizar a lei para todos. Non me queira facer como algúns parlamentarios, que pensan que o seu peso vale 10 pesetas, e cando lles toca intervir en sede parlamentaria sempre lles parece que sempre están acusando ao presidente de que lle quita a palabra cando cumpriron o seu tempo regulamentario que marca ali, e sempre están co mesmo, sempre están con berrinches, levántanse e márchanse, e que normalmente só están facendo de momento os partidos independentistas. Empezou non facendo Podemos e deixou de facelo Podemos, pero vivín esa experiencia durante 3 anos e digolle que non é nada constructiva. Por lo tanto, mire, eu levo dito moitas veces de que o máis parvo fai aviós. Por lo tanto, nin me queiran facer parvo, nin eu os quero facer parvos a vostedes. Vamos a votar a urxencia primeiro, e despois votamos o fondo da cuestión. Claro, pero, disculpe, a ver, o trato recíproco que di é falso, quero dicir, vostede cambiou unilateralmente as regras de xogo dunha comparecencia, pero non respecto ao que facíamos nós, sino do que facía vostede cando era alcalde anteriormente. Quero dicir que aquí non estamos nós defendendo unha posición do anterior goberno, estamos defendendo o que pasou desde sempre, penso eu, non? Entón, vostede entenderá, claro, vostede ten todo o dereito a comparecer. Ora, nós temos todo o dereito como oposición
a non entrar nese xogo de estar aquí escoitando algo que vostede obviamente se comparece porque lle interesa, porque parvo, desde logo, por parvo eu non o teño. Pero podo non comparecer, se yo dixen, No, claro, es que eu si nos Pero se nega ustedes nós- creen que teño tanto interés, díganme que non comparezco e eu fago unha roda de prensa e digo mesmo nunha roda de prensa, punto. En vez de preguntarme vostedes... É o que vai facer unha rolda de prensa, para iso faga. A ver, pero non é o mesmo temas que teñen que ver directamente con a LIN, explícalos nun pleno que explícalos nunha roda de prensa, Pero, e cal é a diferencia? Xa nos nega a posibilidade de que comparezan polos temas que a oposición quere. Porque vostede, cando eu termine a miña comparecencia sobre eses 5 puntos, poderame preguntar o que estimo oportuno e eu respondereille. Pero, E se non vai ter esa opción. Pero eu agradezolle a súa boa intención, pero hasta aí ya consumo. Pero eu lle agradecería que vostede comparecera polos temas que a mí me teñen interés. Entendo que lle digo, non todos, efectivamente, eu nese novo regulamento, que estou convencido que non vamos chegar a un acordo, pero xa... Se non chegamos a un acordo, implantámoslo da Diputación. Pois a mí, vamos. Entón, a cuestión tamén tería que entrar iso. Agora, nós, o próximo pleno no ordinario, eu sinceramente, eu non me vexo escoitándolle a vostede tal e despois de escoitar eso, ver como mocións de comparecencia nosa caen. Vamos, seríamos bastante pardillos, por non decir outra palabra, non? Entón, vostede compareza, perfecto, pero compareza cando vostede queira, nos encantados de escoitalo, pero tamén compareza vostede e o seu goberno cando nos... Pero iso terei que determinalo eu, digo eu, non, Paco, ou determinarmo ti. Non, pero ao mesmo tempo que vostede di eso, nós tamén temos a posibilidade de non escoitalo e que sin eso se ofenda, pero eu estou argumentando eu. Por suposto. Se a nos denega as comparecencias, nós, cando vostede vai a comparecer, bueno, pues eu ergo e saio como unha medida de protesta, non porque non quero escoitar, que a mí me parece perfecto que un alcalde compareza, pero que compareza nas dúas direccións. A ver, que compareza, pero eu non vou estar comparecendo en todos os plenos, ou? Exacto, exacto. Vostedes queren convertir isto, a min parece ben que me pidan unha comparecencia por un tema concreto que é un problema concreto. E teñen todo o dereito a que comparezca, pois hai xestión municipal de por medio. Ahora que me estén por un tema a comparecer por non sei que de tal, por un tema que ten que ver co Parlamento Galego, outro que ten que ver con Madrid, outro que ten que ver... Totalmente de acordo, pero as comparecencias que nos fixemos neste período, neste mandato que vai... A ver, que comparecencia pideu vostede da miña persoa neste mandato que eu non comparecera? No, da súa non, do seu goberno, que xa rexeitaron. Eu para o próximo pleno quero pedir a comparecencia para que expliquen o que dixeron das rúas porque estaban sin facer, que é completamente falso. Entón, pois, é algo exclusivamente directo e que depende de vostedes. Mo van negar? Se mo negan, pois obviamente eu non lle vou escoitar os seus rollos, pero é algo normal e é algo que exclusivamente... Aquí se negaron a comparecer, eu penso que xa 4 ou 5 veces, ben, non sei... Si non, é máis que vamos a negarnos. Por temas exclusivamente municipais, e eu de verdade vos lo digo, o do outro día é o colmo, porque o do outro día pensar as comparecencias que aquí houve estes 4 últimos anos é terrible, e ver que vostedes cambian as reglas de xogo cando non era necesario, máis para nada. Miren, eu recórdolle que nós en moitos aspectos fomos moi xenerosos. Sí. Moitos moi xenerosos. Vostedes quedaron en minoría. Mire, nos aspectos que Pois acordo eu, por exemplo, cando vostede contou a comparecencia de Nicolás González, cando a cortou. Ah, claro, pero cortouna. Vamos a votar. Vamos a votar a urxencia en primeiro lugar. Votos en contra da urxencia. Paco Vilariño. Abstencións. Eso quere decir que non queren que comparezca. Abstención. Hai un voto en contra. Pois... A ver... Tú non queres que comparezca logo? Eu encantado que compareza, pero acepta comparecencias da oposición, cando as haxe, ao seu goberno. Algúnas aceptaremos e outras non, xa che dixen. Hostia, de verdad. Van a aceptar a comparecencia que vou pedir do concelleiro? Non o sei, ni siquiera o analizamos. Claro, a min, si eso, favor, si non me aceptan a comparecencia do concelleiro de obras po vindeiro pleno, pois non lle escoito, claro, porque non vou estar as súas comparecencias e as nosas non, pero é algo lóxico.
Ben, votos en contra, señor Vilariño, abstencións PSOE e Compromiso, e a favor o Grupo de Goberno. Queda aprobado la urxencia. E agora votamos o fondo da cuestión. Votos en contra? Bloque? Sí, bloque. Abstencións? O mesmo resultado que a favor. O Grupo de Goberno queda aprobado por maioría. Comparezco, pero non vou a comparecer a cambio de comparecer eu, comparecer as que pedides vos. Algúnas sí e outras non. Levantamos a sesión.